pequenos centros museísticos, centros de interpretación e espacios culturais en zonas rurais de Castilla e León, especialmente, pero tamén de Galicia e incluso tamén na República de Chequia. O uso desta tecnoloxía permitiu así a reapertura de moitos destes espazos de temáticas diversas que tiveran que ser pechados por falta de recursos económicos para asumir os gastos de personal, etc. E que agora poden estar abertos permanentemente e ser sostibles, facilitando, ademais, introducindo un novo concepto de visitas turísticas que estáse a consolidar. Polo seu carácter innovador, este proxecto que suple a falla de recursos dos pequenos municipios rurais para poder demostrar a súa riqueza patrimonial e etnográfica e que permite atraer a visitantes a pequenos povos foi no 2022 o único proxecto español finalista nos prestixiosos premios RIA Awards na categoría de futuros digitais. Para falar en detalle desta rede cooperativa, agradecemos moito que nos acompañe hoxe Eugenio García Rojo López Tello, licenciado e doutor en Xeografía e Historia pola Universidade Autónoma de Madrid, persona moi implicada coas iniciativas comunitarias de desenvolvemento local que desde 1994 e ata a actualidade é xerente da Asociación para o Desarrollo Rural Integrado de Tierra de Campos, zona norte de Valladolid, participa na acción local do programa LIDER e é coordinador do proxecto Museos Vivos Living Museums. Muchas gracias. Bueno, buenas tardes y enhorabuena por estar aquí, primero a vosotros, que sois, que después de comer cuesta. Y muchas gracias al Consello da Cultura Galega y al Consello de Museos de Galicia. Cosas innovadoras, porque he tenido el placer de comer con algunos de vosotros y he comprobado que no existen más que en Galicia, es decir, no existe en la Comunidad Autónoma de Euskadi, que he estado hablando con Silvia, y tampoco existe en Castilla y León, así que enhorabuena para empezar y gracias por la invitación. Bien, dicho esto, digo, me siento como pez fuera del agua, ¿sí? Porque antes podría haber dicho, queridos colegas, me alegro mucho, no conozco a nadie, ¿sí? A nadie. ¿Sí? Para mí sois todos nuevos, igual que yo para vosotros, ¿no? Yo sí que antes hablando con la directora del Museo de La Coruña, que hablaba de gestión, de fondos, de intervención. ¿Cómo te llamas? Angelines. Me sentí identificado, igual que cuando Endosonia exponía por parte de la Comunidad Valenciana, también eso es lo que hacemos los gerentes de los grupos de desarrollo rural o desenvolvimiento rural, que se dice en Galicia, es lo que hacemos, estamos todo el día a pie de calle, ¿no? Y yo de lo que sé es de la gestión del FEOGA Orientación hace muchos años, empecé con ECUs y pesetas y ahora es del Fondo Europeo Agrícola de Desarrollo Rural y hablo en euros, ¿no? Y yo voy a hablar según los criterios por los que a mí me juzgan cada quinquenio o sexenio, ¿no? Que es por número de euros por visitante, número de euros por trabajo creado, número de euros o valor en euros. Sí, por lo tanto, estoy muy de acuerdo con lo que comentaba leonés. Si me permites que uno de Valladolid se llame leonés, porque ya sabes que en Valladolid y León se llevan lo justo, ¿no? Pues esto, ¿no? La terciarización de la cultura, ¿no? Yo estoy hablando de eso, ¿no? Es decir, la terciarización de la cultura cuando antes hablaba de primario, secundario y terciario. Yo estoy hablando de eso porque es por lo que me juzgan, por lo que como todos los días, ¿no? Entonces, nosotros los grupos de desenvolvimiento rural o de desarrollo rural tenemos aquí y en los 27 países a la fecha de hoy de la Unión Europea tenemos que desarrollar unas estrategias y tenemos que dar cumplimiento pues, cada X años a la Unión Europea, al Gobierno central y a la Comunidad Autónoma, que es quien nos financia. Y al igual que he visto antes, cogiendo un vaso de agua, una hermosa placa que ponía este edificio ha sido inaugurado, no me acuerdo el nombre, siendo presidente de la Xunta Manuel Fragueiro Ibarne. Los fondos europeos tienen una gran crítica, sobre todo por parte de los sindicatos agrarios, organizaciones agrarias, de la gestión de estos fondos, ¿no? Y entonces había
y sigue habiendo muchísimo, no me atrevo a llamarlo museo, lo llamamos museo por una cuestión de entendimiento con toda la sociedad, pero sé que hablando con vosotros lo que yo estoy hablando no es un museo, es una sala de exposiciones, como lo queramos llamar, centros de interpretación, aulas de cultura, etc. Pero, claro, desde los finales del siglo pasado, muchos ayuntamientos, asociaciones culturales, fundaciones, con estos fondos de desarrollo rural, crearon en edificios que quedaban muertos por la España vaciada, antiguas escuelas, antiguas iglesias, bueno, intentaron darle solución a ese espacio, salas de cultura, y se crearon museos. Y había como un cierto pacto de caballeros o de damas, al menos en Castilla y León, en el que el ayuntamiento daba el ayuntamiento daba el continente, los lugareños daban el contenido y el coste del monitor o profesional que mostraba ese diseño, que mostraba ese museo, lo pagaba la Diputación de esa provincia. Y el coste del museo pues lo pagaba el Grupo de Acción Local. Esa cosa se puede repetir tanto en Castilla y León como en Galicia. Llegó la crisis económica del año 2000, bueno, aquí llega en el 2010, en 2008, como sabéis, por las películas en Estados Unidos, y por las denominadas, ¿cómo se llama?, competencias impropias, los ayuntamientos, se les corta ese tema. Es decir, ese monitor, esa persona que mostraba el museo, queda cerrado. Y retomo lo de la placa. Y hay una hermosa placa al lado del museo que dice: este museo fue inaugurado siendo alcalde y presidente de la Diputación, don fulano de tal, y con unos hermosos logotipos pues, de la Junta, de la Diputación de la que sea, y de los fondos europeos, y uno va allí y está cerrado. Algunos han tenido la suerte de tener voluntarios que lo abrían, pero también los voluntarios se mueren, es decir, que como nos moriremos todos cuando nos llegue la hora, ¿no? Y entonces, claro, en el año 2011, 2012, 2013, bueno, y no hablamos, decía, un coste, por pequeño que fuera el museo, me atrevería a decir que menos de 75.000 euros no cuesta ningún museo, me atrevería a decir, ¿no? Si uno empieza a multiplicar, en la Unión Europea 920 grupos de acción local o territorios rurales en la Unión Europea, un promedio de 3, 4 museos por grupo, empieza a multiplicar gaitas y son euros, perdón, sí son euros, iba a decir ecus, son euros. Bien, entonces, ¿qué hacemos, no? Y aparte es que eso no tiene solución. Quizás algunas diputaciones dan a esos ayuntamientos un dinero para la contratación en verano, a lo mejor hasta 6 meses, pues de abril a octubre, para una persona que atienda la oficina de turismo y que a lo mejor puede estar en ese museo haciendo esa polivalencia de mostrar el pueblo o de mostrar el museo. Pero las críticas siguen estando ahí, ¿no? ¿Qué hacemos? Y entonces se nos ocurrió... yo estoy en Villalón de Campos, provincia de Valladolid. Si os gusta el queso, mi queso no tiene nada que ver con el de Burgos, no es queso de enfermos, es queso de vivos, es queso de oveja con sal, punto. Entonces, bueno, y también nos gusta el vino, ¿no? Es decir, y en una lluvia de ideas, concretamente en Riaño, los que tengáis historia de ese famoso pantano que a finales de los 80, con los últimos coletazos de los planes franquistas que ha habido del Plan Tierra de Campos, bueno, pues tomando unos vinos, digo, bueno, ¿aquí qué hace? Entonces, yo acababa de venir de un viaje con mi mujer, lo cual es digno de apuntar porque me doy pocos lujos asiáticos, y había visto el sistema de Airbnb, y digo, coño, perdón, dije, ahí está la clave. Entonces, en los proyectos de cooperación en desarrollo rural, al menos en el Reino de España, con todas las comunidades autónomas
y en casi todos los países de la Unión Europea el sistema es el mismo, pero las convocatorias que hace cada autonomía o cada país nunca coinciden entre sí, y entonces es más difícil cooperar con Castilla-La Mancha, por Castilla y León, o con Cataluña, que con Chequia. Y de ahí que veáis esa bandera de la República Checa en el ángulo inferior. No sé, porque yo confundo las manos, no sé cuál es mi derecha y cuál es mi izquierda, ¿no? Entonces, bueno, bien, pues dio la casualidad de que 16 grupos de acción local o de desarrollo rural de la Comunidad de Castilla y León, 3 de la Comunidad Gallega y 1 de la República Checa nos coincidimos en poner solución a esta problemática, ¿no? Y bien, ¿y qué fue lo que hicimos, ¿no? Pues con el sistema de museos vivos, que luego explicaré cómo funciona, tampoco es, como veis, al anticipar el funcionamiento de Airbnb es prácticamente lo mismo, ¿no? Aunque al final, estoy hablando del año 2018, fue poco, inmediatamente poco después de que empezase este sistema, que yo lo había conocido en Polonia, que mi hija estudiaba entonces allí un Erasmus, ¿no? Bueno, dije Secundino que me iba a meter contigo, pero no me voy a meter contigo. He tenido la suerte de comer a la izquierda de un señor que me dijo, no me gusta nada el sistema que habéis tal, pero no te voy a decir nada, por favor, espero que me ataques. Pero lo que sí, nuestro sistema de museos vivos, que voy a hablar, tengo todavía un montón de tiempo, siempre se pensó para salvar la siguiente dicotomía. ¿Mantengo un museo cerrado o lo tengo abierto? ¿Tengo dinero para pagar a una persona que pueda mantenerlo abierto? Sí, olvídate de museos vivos. Sí, un sistema smart, por muy smart que sea, por muy inteligente que sea, nunca podrá suplir, por lo menos a la fecha del año 2024, no sé, con esto de la inteligencia artificial, igual dentro de un año estoy aquí y digo, pues oye, que no, que es verdad, que puedo hacerlo, pero a la fecha de hoy no. Entonces, nosotros siempre, cuando los 19 grupos de españoles y el grupo checo nos pusimos a trabajar, y teníamos no solamente museos, teníamos muchas más cosas abiertas, pero cerradas, y que intentábamos reabrir, por eso al principio la carátula ponía reabrir, luego se podrá implementar el sistema en otros muchos sitios, ¿no? Pero siempre la dualidad es, si no tienes fondos para pagar a una persona no tienes para pagarlo, museos vivos puede ser una solución, pero si tienes fondos para pagar a una persona, olvídate de nosotros. Y hemos dicho que no a un montón de gente, y es más, inocentes como el mecanismo de un chupete, decían, es que vuestro sistema es muy innovador porque ahorra costes. ¿De qué? No de personal. Bueno, en Castilla se diría de otra forma, pero bueno, mira, pues no nos interesas, vete por ahí, ¿no? ¿Por qué? Porque no es el sistema, nosotros no hemos ideado un sistema para expulsar del mercado de trabajo, además en pequeños pueblos, que estamos hablando de la España despoblada, ¿no? Es decir, pero lo que sí hemos hecho nuestro sistema permite una disponibilidad horaria de 24 horas al día en la plataforma web museosvivos.com, como poder se puede. Voy a contar una anécdota para despertar. La única vez que un centro expositivo estaba en silos, es decir, no pensé que estaba todo a seriedad, pero son los instrumentos, es el Museo de los Instrumentos del Monasterio de Silos, que está en el propio Silos, pero fuera de la abadía. Bueno, pues la gente también en verano también se azufra, ¿no? Y entonces pues se metió en el museo a las 2 de la mañana y cogió una guitarra y empezaban a pi, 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 tal. Y entonces, el que lleva la plataforma le sonó una alarma, ¿no? Porque no es muy usual, no la alarma, no, pi, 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 como le suena siempre. Y entonces vio que estaban dos, uno con una guitarra y otro con una bandurria. No hacían nada malo, únicamente que habían cogido la bandurria y la guitarra del sitio donde estaba expuesto. Por supuesto, todo está videovigilado y tal, o videocontrolado, y la visita está siendo seguida por las cámaras, como ahora mismo tenemos aquí una al final, ¿no?
y simplemente salió una voz en off, que era la voz de este hombre, que además tiene una voz muy radiofónica, y dijo: tienen ustedes 20 segundos para dejar los instrumentos en su sitio antes de que las puertas se cierren automáticamente y las fuerzas del orden sean avisadas. Se les quitó la borrachera ipso facto, ¿no? Así que, adiós. Bueno, entonces, bien, vale, pues este sistema también ha tenido muchos detractores porque decían, bueno, no sé si de aquí yo creo que todos tenemos un pasado rural en algún momento, ¿no? Decían: este sistema le está poniendo a los cacos muy fácil la situación. Digo, sí, hombre. Digo, vamos a ver, si han querido robar, podrían haber robado cuando quisieran. Y bueno, si no ha visto la película Misión Imposible de Tom Cruise, sabe que todo puede ser robado, hasta un museo, ¿no? Pero, hombre, si tienes una cámara que te enfoca cuando te estás dirigiendo al museo y si estás siendo videocontrolado durante toda tu visita, pues, hombre, te lo ponen más fácil. Bien, no se ha dado ningún robo en los 90 museos que ahora mismo están. Sí, bueno, no es robo, vamos a ver. Imaginaos un museo de fósiles que hay en un pueblo que se llama Tejada, en un Burgos que tendrá 35 habitantes de derecho, no creo que lleguen ahora mismo en noviembre a 15 de hecho, ¿no? Bueno, pues ahí entonces iba una familia un domingo con críos pequeños y el chaval agarró un mineral. Bueno, pues efectivamente luego el alcalde comprobó que faltaba ese mineral, se cogió la tarjeta, se vio quién era, se avisó a la familia que... Pues sí, tiene aquí el... Bueno, pues venga, ven este domingo, lo vuelves a dejar y ya te tomas algo en el bar y demás. No, pues no, decir que no es robo, no hay una distracción del muchacho, ¿no? Y el hecho de que esté abierto todo el año, en los 365 días, ¿no? En el caso de una persona que está trabajando allí, pues, hombre, pues se supone que los fines de semana tiene que librar, no está 24 horas, sino que estará 8 horas o las horas que esté, ¿no? Bueno, pues este sistema también posibilita esas aperturas extras en horas no usuales, ¿no? Y luego, claro, que nuestro sistema son visitas exclusivas, ¿no? Es decir, no permite más que una reserva al mismo tiempo. Por lo tanto, puede ir una persona, 2 personas o un grupo. La capacidad está limitada en función del número de personas, perdón, del tamaño del propio museo. Y bien, es exclusiva, ¿no? Y entonces, yo no sé, me ha dicho que podía... Bueno, de momento voy a explicarlo y luego si acaso me meto. A ver si me puedo meter... A ver, control... Porque yo creo que una imagen vale más que 1000 palabras. Bueno, Gaitas, ¿dónde estás? Aquí. No me voy a ninguna parte, ¿no? Bueno, entonces, bueno, imaginaos que me metiese en la página web... Bueno, museosvivos.com, yo me voy a la pestaña de reservas y se me despliega y por provincias yo podría elegir la provincia que quiero, a partir de ahí elijo el museo y una vez elegido el museo, la franja horaria. Voy a intentar una vez más y si no, intento excitar vuestra imaginación. Pues sí, me toca la excitación. Bueno, si no, tengo otra cosa, que me voy aquí a Google Maps. Ya está, aquí estamos. Nada, esto es maravilloso. Bueno, pues es lo que iba a comentar, ¿no? Es decir, que .com. Estoy sin gafas, así que es posible que salga cualquier cosa. Vale, vale. Vale, entonces me voy a reservas, se ve, ¿no? Bueno, primero me dice que voy a ser videograbado, también da algunas cuestiones, reglas sobre el tema cuando era COVID, no sé qué, tal. Bueno, acepto las condiciones y si no, pues no voy, porque voy a ser videograbado desde el principio, ¿no? Entonces, bueno, hombre, estamos en Galicia. No voy a empezar por Valladolid, que soy un poco boina. Me voy a ir a Galicia. A Galicia. En Galicia hay que reconocer que no hay demasiado museo, pero bueno, alguno hay.
y aparte los dos en la provincia de Lugo. Me voy a ir a este de Ribas de Sil y voy a decir que voy yo solo. Venga, pues voy yo solo. Y entonces lo que hago, pues mira, mañana, bueno, pues mira, este fin de semana, a partir del día 27, incluso hoy podría, pero hoy podría solamente desde las 5 hasta las 9. Bueno, pues si yo quisiera a las 7 de la tarde, pues ya me estaría diciendo que rellene el formulario, que es nombre, apellidos, sí, también me pone el DNI y me pone el teléfono móvil al que me va a enviar el correo electrónico al que me va a enviar un mensaje, y a partir de ahí, cuando llegue a la puerta, en el teclado, pi, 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 y se acciona. Y luego diré que se acciona porque depende de los museos y lo que nos queramos gastar, ¿no? Y eso es, de momento son todos gratuitos y, bueno, son todos gratuitos, pero yo tengo que reconocer que hay gente que piensa mucho más que yo y para todo de quien gane. Y yo en dinero no sé hacerlo, si no, no estaría aquí, estaría en otra parte haciendo otras cosas. Y empezaron algunos en una reunión de trabajo que tuvimos también en la provincia de Burgos. En la provincia de Burgos hay más de 30 museos, cientos elementos museísticos. Y entonces los de Silos, el monasterio, que es una categoría, ¿no? No es que sea un pelamanillas como un servidor, sino que, bueno, Silos es Silos, ¿no? Dijo, pues hombre, pues yo sí que querría poner una pasarela de pago. El sistema tiene pasarela de pago, uno verá que le pone 0 euros y ya está. Pero bueno, si algún museo que quisiera poner coste, podría. Bueno, pues al final estuvieron pensando y dijeron, no, vamos a poner otra cosa. Pusieron un cajón, una caja de cartón que pone donativo y salen a un promedio de unos 2 euros por persona. No está mal. Entonces, porque eso está libre de impuestos, ¿no? Ni genera IVA, ni genera un X% para el banco por el datáfono, ¿no? Entonces, bueno, dicho esto, queda claro cómo se hace la reserva y me vuelvo a lo que es la transparencia. Bien, todos los museos, dependiendo de su tamaño, están siendo, esto está siendo videograbado, el visitante está siendo videograbado. Bueno, bien, no pasa nada. También cuando estamos en la Plaza del Obradoiro lo estamos, ahora mismo también lo estamos aquí. Uno puede manifestar, y de hecho creo que también cuando hemos rellenado la inscripción ponía algo de esto, ¿no? Bueno, pues bien, es decir, es por tu seguridad y por la seguridad de todos, ¿no? Bien, ¿cuántos museos hay? ¿Cuántos elementos museísticos hay, no? Bien, pues en Galicia hay colocados 5, el sistema está en 5, pero que está en funcionamiento solamente 2, y concretamente en la provincia de Lugo, en Ribas de Sil y en Torbeo. Bien, es cierto que, dado que de los 20 grupos, 16 están en Castilla y León, lógicamente sí que están más en Castilla y León, pero, por ejemplo, Soria tiene un partido político que está en Madrid, junto con Teruel y tal, y no hay nadie, ¿no? Es decir, pues hay un pueblo que se llama Noviercas, que está ya más cerca de la provincia de Zaragoza digamos que de Soria ciudad, y tiene 3 museos. Uno de ellos es el de Gustavo Adolfo Bécquer, que estuvo destinado allí, estuvo viviendo allí, tiene un torreón. Bueno, iba a decir que tienen más museos que habitantes, ¿no? Pero bueno, no tanto, pero casi, ¿no? Es decir, que Noviercas puede tener también 20 habitantes. De estos 90 museos que hay en el mundo, con el sistema de museos vivos, la mayor parte están en poblaciones de menos de 100 habitantes, que me acordaba de ti, Sonia, cuando esta mañana lo comentabas, ¿no? Son precisamente estos museos los que no tienen ya capacidad presupuestaria en su mayor parte para poder mantener a una persona, no sé, que la Diputación o la Junta, o la Xunta en este caso, lo pudiera proporcionar, ¿no? Bueno, pues es una opción la de tener el tema de museos vivos, ¿no? Claro, luego, cuando hemos estado trabajando, hemos visto que la mayor parte de los voluntarios, no es ni bueno ni malo, es lo que es, no suelen estar en los museos, suelen estar en las iglesias.
Sí, gente que colabora, sí, en mi comunidad autónoma hay mucha devoción, es decir, la Semana Santa, hay mucha cofradía, aún en pueblos pequeños siempre se saca 1 o 2 pasos que suele tener la parroquia, bueno, y al final las cofradías se convierten en merenderos, pero bueno, cada uno se reúne para lo que cree conveniente y oportuno y me parece estupendo. Y bueno, alguien, sobre todo suelen ser mujeres, pero no tiene por qué, también conozco bastantes varones, bueno, pues acaban siendo colaboraban con el párroco para abrir esas iglesias. Pero como decía antes, ¿no? En la España vaciada o en la España semi-vaciada, como lo queráis llamar, existe un 40% de población con edad superior a los 65 años y un 20% de tasa de sobreenvejecimiento, es decir, superior a los 80 años, ¿no? Es decir, que es, bueno, pues se muere la gente, ¿no? Entonces, se queda la iglesia que no puede ser visitada. Entonces, hemos empezado a incorporar museos, perdón, centros centros culturales que también pueden ser visitados y que no tienen, digamos, esa categoría, o esa concepción que el castellano denomina museo. ¿No? Creo que el gallego también se dice en museo también en gallego, ¿no? Bueno, pues entonces es igual. Bien, y por ejemplo en mi territorio yo pensaba que el arzobispado nos iba... Cuando digo mi territorio es Tierra de Campos. No sé si os suena Medina de Rioseco. Bueno, pues Medina de Rioseco exclusive, pero los siguientes pueblos, como más conocidos, Villalón de Campos y Mayorga, pues... son arzobispado de León desde hace 70 años, porque hasta hace 70 años éramos arzobispado de León, ¿no? Pero bueno, bien, estas cosas de las fronteras y las competencias, ¿no? Bien, y cuando fuimos al arzobispado, yo osado, pensando que me iba a decir, ¿pero qué me estás diciendo, Thanos? Pero hombre, ¿cómo osas? Resulta que dije, pare usted, no tenemos más dinero. No podemos dedicar... sí, me daba todas las iglesias de la zona norte de Valladolid, que no son menos de 60. Mi comarca tiene 40 municipios, sí, 40 concellos, como se diga, sí, no pedanías, ni núcleos urbanos, ni parroquias. Hablo de ayuntamientos y somos 7.283 habitantes. Por lo tanto, y en muchos pueblos, por ejemplo, en Villalón hay 4 iglesias, o antes se utiliza una, ¿no? Y eso es el pueblo que hace de subcabecera con 1.400 y pico habitantes. Mayorga, que en su momento también fue reino, eso sí que fue reino de León, porque de hecho el escudo es el mismo que el de la ciudad de León, pues también tiene 5 o 6 iglesias y solamente se utiliza una para el culto, ¿no? Bueno, pues nos quería dar todas, dije, no, vamos a ser selectivos, ¿no? Es decir, vamos a poner un motivo que posibilite un nexo de unión entre ellas, ¿no? Y al final recurrimos a los artesonados mudéjares, ¿no? Es decir, qué cosa, nosotros, yo no soy de arte, ¿no? Es decir, no soy licenciado en Historia del Arte, ni tengo el grado, tal, pero somos, es decir, en Castilla y León el foco saguntino es el primer foco del mudéjar en Castilla y León, ¿no? Pues nosotros somos de ese foco saguntino y todo nuestro mudéjar, pues digamos, es de lo primero que hay en Castilla y León. Luego en Aragón pues ya está hasta Huesca y demás, pero en Castilla y León pues es ese foco que Sagún es provincia de León, pero también es Tierra de Campos, ¿no? Bueno, pues esos son los tipos de museos que podemos ver, ¿no? Es decir, uno puede culebrear en la plataforma y seleccionar, pero la mayor parte son etnográficos. Así que llamen la atención. Me ha gustado esta mañana, como era, es por su belleza, por su rareza y por su antigüedad. Bueno, pues todos entran de esos, no tengo ninguno que se salga de esos 3 criterios de clasificación. A mí me gusta, por ejemplo, el de Mecerreyes, también municipio de la provincia de Burgos, que también tendrá 40, 50 habitantes de derecho, 20 a lo mejor ahora viviendo en noviembre. Pero, sin embargo, tiene una población tiene una asociación muy viva, sobre todo de hijos del pueblo que están en Euskadi o están en Madrid,
y que tienen y con unos carnavales muy fuertes. Entonces son las máscaras que utilizan en carnavales, ¿no? Entonces, bueno, pues eso que sería rareza, ¿verdad? Pues bueno, pues sería rareza, pero también guarda una belleza etnográfica que sería digna de estudio, ¿no? Porque también es decir, cogen caretas de jabalíes y de otros elementos que nos podría recordar a la etapa prerromana, ¿no? Bien, 89 en España más 1 en la provincia, en la Bohemia Central, en Chequia, pues estamos en los 90, ¿no? Bien, cuando yo Eugenio García Rojo, estoy aquí, hablo de museo, no es decir, ¿de qué estoy hablando? Yo estoy hablando de esto. Estoy hablando de un museo tipo de unos 120 metros cuadrados. Cuando esta mañana estaba hablando, ya sé que es un depósito, pero cuando estabas hablando de 6.000 metros cuadrados, Silvia, me estabas dejando pasmado, ¿no? Dice, bueno, esto es lo mío, bueno, bien, pues bueno, es una sala expositiva promedio de esos 90 que hemos visto, tendría unos 120 metros cuadrados, tiene unas 4 cámaras. Y bueno, y tiene todo ese sistema que permite, siempre que tenga área wifi, permite estar en la red, ¿no? ¿Y qué coste tiene? Pues eso es lo que nos viene costando, ¿no? Más o menos. Sonia, ¿tú sabes cuánto va a subir un coche en España por la DANA? ¿Tú sabes que hay 120.000 vehículos que han sido inutilizados? ¿Tú sabes cuántos microchips hay que importar de China al precio que está el microchip? Porque nosotros también cogemos microchips, pero tenemos que competir con las fábricas de automóviles, ¿no? Entonces, recuerdo que cuando empezamos el Museo Vivos en el año 2020, costaba un museo 3.750 euros masiva. Cuando vino empezamos en el 2019. Cuando vino la pandemia, fue cuando China se aprovechó de la situación y entonces los microchips, que son sobre todo para el sector automoción y aparte de tal, nos pegó un subidón y lo que costaba eso, 3.750, 3.800, hablo de este mismo promedio masiva, pues nos subió a esto. Entonces, digo este precio ahora con cautela, porque cuando esta mañana, desgraciadamente, he oído que hay 120.000 coches apilados fuera de uso y que es muy probable que cuando los seguros paguen y reembolsen a sus propietarios esos dineros y si haya que coger, que la gente querrá otro coche, es decir, eso es oferta y desgraciadamente es así, ¿no? Pero bueno, de momento estamos en 5.840 euros masiva. Efectivamente, si un museo es más pequeño, pues tiene menos cámaras y va un poquito, es el criterio o el coste unitario lo que nos da ese promedio, ¿no? Bien, no es decir, 5.840 euros, bueno, pero repito, si uno tiene, si un ayuntamiento, si una fundación, si un propietario de museo, porque también tenemos museos que son de familias, por ejemplo, tenemos un museo un elemento museístico que es en Navafría, provincia de Segovia, que era donde es un molino donde se hacían los cacharros de cobre, ¿no? Entonces es un molino que bate el cobre y moldeaba el cobre cuando se utilizaba el cobre como el elemento pues, para aportar agua o para cocinar y demás. Eso ya pasó. Bueno, pues ahí está en medio al lado del río, lógicamente, porque es un molino, y no tiene luz eléctrica, allí no llega. Entonces ahí se ha puesto un sistema con placas solares. Hombre, eso cuesta más que los 5.840 porque ya simplemente las placas solares para la producción de energía eléctrica que sea capaz de mover un motor que haga rotar el molino y haga pum, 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 y mientras que el artesano iba maniobrando con el puchero, pues eso tiene un mayor coste, ¿no? Pero si uno tiene la dicotomía es mantengo cerrado el museo o tengo una persona que lo pueda coger, si tienes fondos para pagar, coge a esa persona. Luego, que lo quieres tener más tiempo abierto, eso ya es una opción que el equipo de gobierno de ese ayuntamiento o de esa asociación tendrá que ver, ¿no? Yo también quería comentar
otra cosa, ¿no? Es decir, que no todo el tema está en si tienes fondos para mantener a una persona o no tienes fondos. Porque, bueno, ya lo he dejado entrever, no es incompatible, ¿no? Es decir, en muchos de nuestros museos hay una persona que trabaja, es decir, que ese ayuntamiento tiene una persona durante 3 meses al año, ¿no? Suele tenerlos en el mes de julio, de julio a septiembre inclusive. Algunos tienen la suerte de tener de ayudas de la Diputación y entonces tienen 6 meses, que sería desde Semana Santa, bueno, desde principios de abril hasta finales de septiembre. Bueno, pero si la persona está enseñando la ruta de no sé qué en su municipio, tampoco nuestros pueblos son Nueva York, ¿no? Es decir, que no es decir, que nuestras visitas son cortas, pero bueno, no puede estar en misa repicando, pasando la bandeja y tocando el organillo. Es decir, o estás en el museo o no estás en el museo. Por lo tanto, puedes compatibilizar ese sistema, ¿no? Entonces, bueno, no es incompatible con el ser humano, pero bueno. Antes se me ha olvidado decir que esto es la base, ¿no? Luego, en todos los sitios se cuecen habas, en algunos acalderadas, pero, ejemplo, en Burgos. En Burgos, la Diputación de Burgos tiene la parte norte de la provincia, tiene gran cantidad de bosques y entonces cuando se producen cortas, la Diputación tiene dinero como para una boda, ¿no? Es decir, que no falte de nada. Y sin embargo, en Valladolid y en mi comarca los árboles tienen nombre y no tenemos más árboles que los cipreses del cementerio. Es decir, Tierra de Campos es la estepa cerealista y no hay árboles. Bueno, pues es lo que hay. Es la única provincia de España que no tiene montaña, por lo tanto es esto. Eso sí, tenemos vino, tenemos otras cosas, pero no tenemos ni bosques y nuestra Diputación no tiene extras cuando se producen las cortas en las superficies forestales. Por ejemplo, el sistema base incluye esto, pero en gran parte de los museos de Burgos lo que hacen es, hay una audioguía en el que cuando uno marca los 5 dígitos y se abre, además de accionarse, es decir, de abrirse la puerta, accionarse la luz, se acciona también una voz en off que nos dice, está usted en el museo, en donde sea, y ahora tiene usted que dirigirse a la derecha, tal. Bueno, pues también es una ayuda, ¿no? Y luego incluso hay otros que tienen hasta, bueno, tienen ordenadores. El sistema básico también acciona los elementos como puedan ser torres que nos dan con pantalla táctil la información u ordenadores, ¿no? Perdón porque envuelvo para atrás. Bueno, Museos Vivos, pues lo ha comentado antes, muchas gracias, pues fue uno de los proyectos que quedó finalista en los premios RIA y también de los premios, el único premio que he financiado con el Fondo Europeo Agrícola de Desarrollo Rural que estuvimos en Villagarcía de Arosa el año pasado, también quedamos finalistas, como el único proyecto, digamos, del medio rural dentro de los proyectos de la Dirección General de Fondos Europeos del Ministerio de Economía y Hacienda del Gobierno de España. Bueno, número de visitas, número de visitantes, pero, por ejemplo, para que nos hagamos una idea, Aza, localidad a 18 kilómetros de Aranda de Duero, para situarnos, 60 habitantes de derecho, 35 ahora de hecho en invierno, 27.000 visitas. Se ha puesto en fin, yo hablo como gerente de un grupo de desarrollo rural. Igual vosotros me decís, mira, vete a hacer puñetas por no decir otra cosa, pero claro, para mí lo que me interesa es que ese pueblo no ha perdido población en los últimos años, de que se está instalado, se ha puesto un nuevo establecimiento de hostelería y una casa de turismo rural. Para mí eso, como gerente, yo no estoy en la ribera del Duero burgalesa, pero para mí esos son los datos por los que luego a nosotros nos van a evaluar, ¿no? Entonces, ese es un dato, ¿no? En un pueblo al lado de Villalón que se llama Cuenca de Campos.
hay una iglesia que está abierta al culto, que es bien de interés cultural y que tiene el artesonado mudéjar que estamos viendo ahora. Seguramente el segundo artesonado más bonito de la provincia de Valladolid, después del Palacio de Santa Clara, que está en Tordesillas, si lo conocéis. Bien, además de bueno, esa fotografía no la hace justicia, porque el que le ha hecho la foto ha sido un servidor y se dedica a otras cosas y no a la fotografía, ¿no? Pero bueno, veis qué belleza. Tiene además un museo de arte sacro, que no será más grande, tendrá 40 metros cuadrados, con sotanas, con casullas de hace 3 siglos, con cálices, tal, bueno, bien. Si el arzobispado tuviera tenido miedo a que Museos Vivos contribuye al robo de sacrílego, ya lo habría hecho antes de, porque ahora está el tema como más controlado. Bien, me queda poco, ¿no? ¿Qué me queda? 10 minutos, ¿no? Vale. Los grupos de desarrollo rural tenemos la fea costumbre de ir pagando todo. Es decir, como el pariente rico en una boda, ¿no? Es decir, que no falte de nada. Y luego eso se puede ir contra nosotros, ¿no? ¿Por qué? Pues porque, es decir, ¿qué cubre Museos Vivos a una...? Es decir, o los grupos de desarrollo rural que hemos cubierto a los ayuntamientos, asociaciones y fundaciones en los que se ha puesto este sistema. Pues sí, los 2 primeros años el equipo tiene una garantía y el hosting, es decir, en la plataforma también es gratis durante los 5 primeros años. Bien, pero el tiempo pasa. Y luego también pasa que los ayuntamientos cambian, pueden cambiar de personas y de partidos, o dentro del propio partido puede cambiar de persona, y resulta que donde está el museo o el elemento museístico concreto, pues dice, no, ahora aquí vamos a poner otra cosa. A mí, en mi propia zona, es decir, en Casa del Herrero, Cuchara de Palo, ya me ha pasado. Hay un cambio de gobierno ahora y dice, no, es que me están pidiendo, y aparte lo veo, bueno, pues bien, otra cosa es que tenga otros salones, pero bueno, es que la juventud me está pidiendo salones donde reunirse. Vale, oye, que soy de aquí, dime cuántos jóvenes hay. Pues, ¿cuántos? 6 que vivan aquí. Otra cosa es que te vienen los del pueblo, los que viven en Euskadi, en Madrid y tal, que sabéis que mandan mucho más si están empadronados que cualquiera que viva en el pueblo. Si no, si recordáis el caso del alcalde aquel de Huesca, que fue asesinado, bueno, más igual, no me entré en telares. Bueno, pues, y te dicen, no, es que tienes que vaciar el museo. Bueno, pues bien, pues no te preocupes, que otro lo querrá, pues no, pues bien, pero se puede dar ese caso. Y luego, bueno, yo en mi pueblo tengo una persona que me boicotea el sistema porque piensa que es la responsable de la oficina de turismo, porque piensa que le estoy quitando el puesto de trabajo. Digo, mira, chica, que no entiendes nada. Tú no puedes estar, en misa, repicando, pasando la bandeja y tocando el organillo. Aparte, bueno, no me voy a entrar en telares. Si estás enseñando la iglesia de San Pedro, que está al final del pueblo, está a kilómetro y medio del Museo del Queso, no estás atendiendo el Museo del Queso, pero bueno, bien. Bueno, llega un momento en que al final que sea el alcalde que ponga solución, ¿no? Pero bueno, de los 90 tengo conflicto en 6, en las 6 provincias de Castilla y León donde hay, y en Galicia, concretamente, si hay 3 museos que no están puestos en marcha, es precisamente por este problema que hablábamos de que hay cambios de alcalde, el alcalde que dijo que no, que sí, tal. Bueno, ahí no entramos, ¿no? Y me ha encantado cuando existe el Consejo de Museos de Galicia. Digo, caramba, qué bien. Porque al final mira, esto, es decir, los 5 años pasan rápido y al final no tenemos que estar ligados cada grupo de acción local con nuestros ayuntamientos. Si quieren, el que quiera que está, es decir, una vez los 5 años, el alcalde, el ayuntamiento que quiera que este tema se mantenga, será miembro de esta asociación, ese ayuntamiento, y seguirá pagando su cuota de mantenimiento, que tampoco es que sea
Chico, 260 euros al año masiva, no sé yo, es decir, que es que el primer cohete de inauguración de las fiestas del pueblo cuesta eso. No sé si sois, bueno, sé lo que cuesta, no un petardo, hablo de un cohete que es el que sale con colorines, ¿no? Bueno, entonces vamos a crear una asociación, estamos ahora mismo a nivel estatal, en el que también participarán los ayuntamientos gallegos, y la verdad es que deseamos que, bueno, que el tema tenga su impacto, ¿no? Ahora yo quería mostrar un vídeo y espero que saliéndome de aquí esté en la pantalla, porque aquí ya antes he podido comprobar que no, perdón, este vídeo. ¡Hombre! ¡Qué bien! Vale, perdón, ahora sí funciona. Museos Vivos hoy lo componen 19 asociaciones en la Unión Europea, 15 grupos de Castilla y León, un grupo checo y 3 grupos gallegos y casi 80 instalaciones autovisitables las 24 horas del día, los 365 días del año. Esto es Villalón de Campos. Museos Vivos, las 24 horas del día, los 365 días del año. Muy bien, pues hasta aquí lo que se daba, ¿no? Así que... No Los sé. museos de Galicia, pues que estén ahora mismo en la plataforma a disposición del visitante, están ambos en la provincia de Lugo, en la zona en Rivas de Sil y en Torbeo. Hay aquí una, efectivamente, eso es, sí. Uno es de la minería y otro es de carácter medioambiental, me parece que es que explica Bueno, sí, no lo tengo en la cabeza, pero vamos, en la página de la plataforma sí, pero son los dos. Luego hay otro que está en Allariz, pero ahí hay un problema, se puso y se quitó, que es, vamos a ver, es una antigua ermita que está al otro lado del río, y que al final Patrimonio primero dio permiso para ponerlo, y cuando estaba puesto dijo que no, perdón, y algo así. Pues es lo que es, entonces ahora mismo está fuera.
Es una iglesia, una ermita. Y esto es preguntas. A ver, la de Las Palmas, pregúntame, por favor. Onde se di que o título de museo ten que ter determinado persoal e que, ademais, antes Felipe Arias falou fenomenal, non, do terreno de investigación que hai detrás de toda a entidade museística para falar dun relatos. Eso xa o primeiro. Penso que dos centros que fala vostede parece como se faláramos que a prostitución é un traballo. Non é un traballo, é prostitución. No, depende, mujer. E poden ser centros de interpretación e outra serie de establecementos que vostedes abren 24 horas ao día para que o turismo, con un PIB determinado, se suba por riba do que é o patrimonio cultural. Polo que loitamos, penso que todas as persoas que estamos sentadas aquí e que respeitamos a profesionalidade de cada unha das persoas que compoñen un equipo técnico que asa nun museo. Entendo perfectamente o da Galiza vaciada. Veño dunha zoa donde a Galiza está vaciada. Ese dos problemas tan gordos que hai para aperturas de igrexas, para ter máis elementos culturais, non, que a poboación local é a primeira receptora e que non temos. Agora, non lle chame, por favor, museos vivos. Son museos completamente mortos, onde hai unha determinada empresa que monta, non, un establecemento e que está completamente morto, porque ali de persoal está totalmente morto, non está vivo. Vostede incluso xa dixo, e aí están as estadísticas, que 3 ou 6 meses ao ano, eso non é ser un museo. Un museo é un sitio de inclusión, onde hai persoas de mediación e onde hai persoas que investigan, que contan un relato, etcétera, etcétera. Entón, normal, e agradezo que, ademais, Patrimonio, neste caso, tomara unha determinación, como no caso que está dicindo vostede en Allariz. E agradezo que, ademais, que na Galiza mágoa, non, que Rivas de Sil non incluíra dentro desta rede que vostede lle chama museos vivos estes dous museos. Eu penso que aquí temos outras experiencias, penso que moito máis enriquecedoras, non? Como pode ser o caso da Ribeira Sacra, non? Donde tamén é un espazo, non? Que agora está revivindo, non, a través tamén dun turismo cultural, pero dentro dunha Galiza vaciada e onde hai empresas, non, como máis que románico, onde xeran moitísimos máis postos de traballo, traen moitísimas máis visitas ou traen outra serie de cousas que non tan solo, non, o Airbnb nos quita aos novos e aos non novos sitios onde poder alquilar a uns precios módicos. E penso que tamén estes tipos de museos vivos están quitando postos laborais a moitas persoas. Vale? Poderíanse abrir de outra forma, non deste xeito. ¿Puedo contestar, no? Vamos a ver, en algún momento no me he sabido explicar, me ha sido un poco tartaja y a lo mejor lo he dicho mal. La cuestión es, la dualidad es, lo mantienes cerrado y bueno, en dos momentos. Yo he partido de la base. También hay una ley en Castilla y León que es muy similar a la gallega en el ámbito de la definición de museo. Bien, yo la llamo museo porque si salimos de aquí y nos vamos a la Plaza del Obradoiro y nos decimos que es un museo, seguramente que no coincidirá con la definición que da el reglamento o la ley o el decreto que me has comentado. Y segundo, además, si la cuestión es tenerlo cerrado o abierto, de esta forma que elija. Es decir, si no hay dinero para mantener una persona, tu opción es me lo mantengo cerrado. Bien, es una opción.
y bien, y ya está, no hay más. Bien, es una opción, ¿vale? Seguramente que si te presentas por un partido político en alguna esta, no saldrás elegida, pero bueno, eso es una exposición que me aventuro, me gusta apostar. Sí, pues no, pero digo que... No, si yo te he respetado, si te digo que si estás en un equipo de gobierno de un ayuntamiento de menos de 100 habitantes, esa opción no se da. Muy bien, pues muchas gracias. Falta unha silla. Está así, continua aí. Podemos ir notando un pouco más. Ves ben, estás ben? Esa. Sí, eu teño. Eu tamén. Non vou a beber, o sea, tranquilo. Espero que non. Xa, pero non vou a utilizar o vaso, entón xa. Pues un pouco, se fai falta... Malo será. Chao. Buen viaje. Rollo. Eu vou a decir do currículum dúas cousas máis. No, que queira, xa está. Non sei o que non, que... Nada, unha tontería. Oye. 1, 2, 3, 4, 5. Canto tempo é? Un cuarto de hora. Pero creo que máis importante o debate, non? Sí, máis que a exposición. Falta ver iso, Matriz. Sí. Levantando. Que vas a poñer presentación? Alguén vai poñer... Eu non teño tempo. Presentacións e tal... A deixamos por eso, non vai a ser. Ti que querías poñer tes fotos? Boas tardes a todas e todos. Aproveito a ocasión para felicitar as organizadoras e organizadores non só pola organización da xornada, sino tamén por a boa elección e calidad de todos os relatores e relatoras. Pois finalizamos a tarde de hoxe ca mesa redonda, Museo e Territorio, a realidade galega, que vai moderar Xosé Carlos Sierra Rodríguez. Bueno, realmente Xosé Carlos Sierra Rodríguez non necesita presentación, xa que é unha persoa que é coñecido por múltiples facetas, como arqueólogo, historiador, museólogo, tamén como
como político, aparte de as numerosas investigacións e publicacións que ten ao largo de toda a súa carreira e que ainda lle quedan moitas. Bueno, para mí é unha honra presentar a Xosé Carlos Sierra, xa que con el iniciei a miña carreira profesional, eu como conservadora e como director do Museo das Peregrinacións de Santiago de Compostela. Ali estivemos xuntos hasta que o nombraron su director, creo que foi su director xeral de museos, algo así como de patrimonio. Non é así? Bueno. Dado que o currículum de Sierra moi amplio, entonces vamos a facer unha síntesis de todos de Xosé Carlos. É membro do Corpo Facultativo de Museos do Estado e do Corpo correspondente da Xunta de Galicia. Actualmente está xubilado. Impartiu docencia como profesor no numerario no Colexio Universitario de Ourense e na Facultade de Historia da Universidade de Santiago, nas materias de prehistoria e antropoloxía. Dirixiu o Museo das Peregrinacións de Santiago de Compostela, un museo etnolóxico en Ribadavia. Promoveu e dirixiu o equipo de estudo e redacción do Museo Galego do Viño. Foi representante de Galicia no equipo redactor da candidatura UNESCO dos itinerarios da vide e do viño dos povos mediterráneos. Membro dos padroados do Museo Pobo Galego e da Fundación Vicente Risco. Integrante do Grupo Marcelo Macías de colaboradores do Museo Arqueolóxico de Ourense, membro da Asociación Profesional de Museólogos de España e exdirectivo da mesma. Colaborador da Asociación Galega de Antropoloxía Social e Cultural e do Instituto das Identidades do Museo do Pobo Galego. Membro de honra do Consello Galego de Museos. Nos últimos 35 anos centrou o seu traballo no campo da museoloxía, da etnografía e do patrimonio de interese antropolóxico. Damos a palabra aquí a Xosé Carlos. El xa ten aí. Bueno, gracias, pero xa perdimos casi 5 minutos con este latrical. Bueno, tócame a min, que o único que non dixo Elena é que son moi obediente. Entón, dixeronme que tiña que coordinar ou moderar esta mesa redonda, cousa que vou facer. Como tamén agora correspondeme a min facer unha referencia ás persoas convidadas a intervir nesta mesa de debate, pois, lóxicamente, case, se vos parece ben a todos vos, fago un perfil moito máis reducido co meu, que sobraba case o 95% do dito, para que o fundamental que nos convoca e nos xunta a todos aquí hoxe é precisamente escoitar as experiencias dos convidados e despois dar un marxe o máis amplio posible para un coloquio. Entón, inicialmente, a intervención vai a ser pola orden que está no propio programa. Comezará Secundino García Mera, que é profesor de XB, mestre, xubilado, que, digamos, foi unha persona clave na configuración dunha experiencia en Galicia moi interesante, unha experiencia que dá para moito aínda en canto a súa reflexión do que significou e do que significa na historia da configuración do fenómeno museal neste país, que é o Museo da Capela, que é unha experiencia que nace dunha experiencia escolar para configurarse como un museo etnográfico, pero no que, de alguna maneira, esa comunidade da que imos a falar, o que xa levamos falando todo o día, hoxe é unha comunidade de partida, pero tamén é unha comunidade de reencontro, porque a través do entorno dos alumnos desa experiencia escolar desenvolveuse unha experiencia museística inédita neste país e que aínda pode dar moito xogo se recibe os apoios pertinentes e necesarios. Despois seguiremos con Encarna Lago, que teño aquí á miña esquerda, que é xerente da Rede Musística Provincial de Lugo,
que dirixe desde o ano 99 unha serie de programas de xestión dos museos da mesma provincia e que a través da Rede Museística de Lugo desenvolveu unha serie de actividades e programas, moitas deles vinculados a ese concepto actual da inclusión e da integración social que tanto está dando que falar neste momento, porque ademais é, digamos, na nova definición do ICON, que coincido con Luís Grau, en que é unha definición demasiado amplia para ter capacidade de ser, de alguna forma, normativizada no seu momento, pero que evidentemente está aí e temos que contar con ela. En terceiro lugar, interverá Lois Ladra, que actualmente é o director do Museo do Pobo Galego desde hai pouco tempo, pero que todos estamos enormemente esperanzados en que desenvolva con moito acerto e con moito éxito esta dirección, que parte dunha trayectoria profesional moi sólida e moi potente en experiencias tanto de programación e de intervención sobre o patrimonio arqueolóxico e o patrimonio etnográfico e antropolóxico, moitas delas levadas adiante e desenvolvidas en Portugal, particularmente na zona norte de Portugal, e que é persoa que ten moito que decir, moita experiencia xa acumulada a pesar da súa xuventude e que evidentemente vai aportar ao Museo do Pobo Galego todo ese acumulado, como din os climatólogos, empírico. E despois non falarei xa dos seus traballos, das súas investigacións e dos seus premios, porque prometín esa brevidade. Seguirá despois a intervención de Manuel Mosquera Cobián, que é conservador facultativo do Museo de Belas Artes da Coruña, que ten unha longa trayectoria neste centro, neste museo, onde desenvolveu unha actividade moi importante. Ele, historiador de arte, exerceu como tal no propio museo, comisariando exposicións e participando en moitos dos estudios e catálogos que ali se desenvolveron e, polo tanto, coñece abondo este museo e, a pesar de estar digamos, formar equipo con un grupo de xente moi solvente no Museo Coruñés e formar parte do equipo da coordinadora deste coloquio, que é Angelina, directora do museo. E por último temos a Ramón Izquierdo Peiró, que é o director técnico do Museo Catedralicio de Santiago de Compostela, unha persoa doctor en Historia da Arte, unha persoa moi formada historiográficamente no campo da súa disciplina e que ten, a pesar de ser moi novo, ten unha experiencia solvente non somente na súa trayectoria ao frente do Museo Catedralicio Compostelán, sino tamén en outras experiencias como na Colexiata do Sar, no Museo de Arte Sacra de Mallorca, e en outras experiencias, e en algunha outra que supoño que nos fará de cara ao porvir, que vai a ser, si prospera, enormemente interesante. Por lo tanto, eu creo que con eso, digamos, máis ou menos podedes ter unha idea clara do perfil das persoas convidadas. Dixéronme que fixera unha breve introducción que tratarei de limitar ao máximo, porque o que interesa é, por unha banda, escoitalos a elas e a eles, e despois que no coloquio podamos estendernos un pouco máis sobre o que aquí se trata. Eu somente apuntar algunhas cuestións moi breves para centrar, digamos, o que podían ser comuns denominadores nas experiencias e nas actividades das que os convidados nos van falar. Por unha parte, digamos, é partir da idea, porque para falar de museos en Galicia hai que ter un elemento claro e un coñecemento definido de que é o que caracteriza a este país, a Galicia, en canto a súa trayectoria museística.
E o que hai que, basicamente, resumir é que, independentemente das experiencias anteriores aos anos 40, e incluso algunha xa secular, que parte e arrinca do século XIX, o fenómeno museístico en Galicia como fenómeno generalizado, con un fenómeno tendente a unha normalización, e se digo tendente a unha normalización é porque esa normalización non está lograda, a tardía incorporación do museo como institución regular na paisaxe cultural deste país. Realmente, hasta os anos finais dos 70, sobre todo na década dos 70, no tardo franquismo, e xa despois na democracia, digamos, non podemos decir que exista unha imaxe clara da entidade museística na nosa sociedade, entre a nosa poboación, entre os nosos axentes sociais e políticos e entre o mundo mediático. Realmente, segundo o censo da Xunta de Galicia, non está totalmente actualizado, pero vamos, como vou dar porcentaxes, esas porcentaxes máis ou menos non variarían moito, o 84% do que figura nese censo de museos e de centros museísticos en Galicia aparecen con posterioridade ao ano 1970. As entidades creadas despois de 1986 supoñen o 52% dese mesmo total. E as que se crean nos últimos 32-33 anos son o 41%. Estas porcentaxes sin contar con todas aquelas entidades que están promovidas, creadas ou que teñen unha existencia estable ou inestable e que non figuran no censo de museos da Xunta de Galicia. Por tanto, e que levaríamos a subir a cantidade de centros en este país a un 30% máis sobre o que existe no censo. Iso quere dicir que hai unha situación anómala na museística galega, unha situación de non normalización absoluta e unha situación que explica o porqué da disparidade de procesos, de casos e de secuencias no comportamento dos museos e todo da relación destes museos co patrimonio cultural do país. Evidentemente, falar en Galicia de sistema galego de museos non deixa de ser unha frase ou unha entelectia, porque realmente eu particularmente non aprecio no horizonte algo que pudera denominar como sistema galego de museos. Eso, evidente, non existe. Existen redes de museos, pero redes que basicamente veñen delimitadas pola titularidade e polo aspecto temático, pero non realmente porque existan accións ou axencias, acción social, no sentido de construcción ou de vertebración, de iniciativas compartidas, de acción cultural ligada ao tema dos museos, á marxen destas redes obxectivas nominais, que son as das titularidades e as das configuracións temáticas. E iso, a parte da responsabilidade digamos, indiscutible que lle compre á administración pública deste país con competencias en materia de patrimonio cultural e museos en resolver ou dar un pulo decidido e estable ao museo como institución clave da modernidade e como institución incorporada plenamente á sociedade galega. Eso é unha responsabilidade de todas as administracións, tamén dos axentes privados, pero fundamentalmente das administracións públicas, de todas, ese cuadro, ese marco, aínda non foi adecuadamente vertebrado. Digamos que sería unha imaxe invertebrada, parafraseando o mestre Ortega. Entón, en ese sentido, é algo que hai que plantexar. Despois, como se vai falar de redes de construcción de comunidade, hoxe estamos nun mundo
en que o concepto de comunidade está moi diluído como noción e como idea. Evidentemente, a noción de comunidade, digamos, descrita polo alemán Tönnies no século XIX, despois máis ou menos racionalizada, estudiada e examinada polo sociólogo Max Weber, seguidamente desenvolvida no campo do marxismo por Habermas e por outros autores moi relevantes, e hoxe, digamos, sometida a unha peneira crítica moi interesante por parte dunha figura que na exposición matutina do amigo Luis Grau aflorou de forma patente, que é Zygmunt Bauman, o creador desa noción de sociedade líquida, ou de cultura líquida. Evidentemente, hoxe, a comunidade tamén é líquida. Non existen xa comunidades permanentes, como as que podíamos detectar nos espacios rurais, onde o sentido de comunidade vinculada polos lazos de parentesco e veciñanza eran os que articulaban os procesos sociais, os procesos económicos e os procesos habitacionais deses espacios do mundo rural. Isto, evidentemente, hoxe está en entredito, non porque sexa cuestionable ou cuestionado, sino porque, evidentemente, a sociedade é outra e esta sociedade se está reconfigurando totalmente. Entón, para falar de construir comunidade a partir dos museos, evidentemente, teríamos que darlle moitas voltas ao asunto. Tal vez sería máis oportuno e máis viable falar de os museos asistindo ou ofrecendo a súa actividade e os seus servicios á comunidade. Construir comunidade desde un museo, isto é un problema xa moito máis complexo e un problema que non depende xa do museo como institución, sino que depende como se configuren e se vayan articulando as dinámicas sociais en toda a sociedade. Pero, bueno, eu creo que falei xa demais e, evidentemente, o que interesa agora é escoitar aos convidados e tanto o que os convidados plantexen como outras cousas, incluídas as que se falaron a mañán, podemos despois debatir, intercambiar coa palabra no tempo do coloquio. Portanto, se vos parece ben, cedolle a palabra ao amigo Secundino. Boa tarde, saúdos a todos e grazas por contar con algo que vai chocar con todo o que hai aquí, con todo o que se dixo e co que nos está rodeando. Vou aproveitar que Serra xa adiantou moito, polo tanto, xa vou deixar prácticamente o que sería inicios da experiencia. Cando alguén se achega ao Museo da Capela, o primeiro que lle dicimos, así para atacarlle forte, é que ese museo foi feito por nenos. Normalmente sorprende, non? Bueno, pois, efectivamente, este museo surdiu dun casual, non é porque ninguén quixera facer un museo, ni moito menos, senón que foi froito dunha experiencia pedagóxica. A ver, digamos que de toda a experiencia pedagóxica, isto é o que, bueno, pois quedou máis aí, tuvo máis resonancia, máis coñecemento, máis, bueno, digamos que foi máis valorada, pero, bueno, está realmente no colexio, bueno, pois, que empezou no ano 79, era un colexio desexado, deuse a circunstancia que podía non darse, de que ali nos juntamos unha serie de mestres que estábamos ali porque queríamos, porque é unha zona rural. E prova disso é que casi todos, excepto os que se tiveron que marchar por aquelo da ESO, pois todos acabamos jubilándonos ali, non? Entón, realmente, a partir do segundo ano de formación ao colexio, pois, bueno, ese grupo de profesores, máis a comunidade e tal, bueno, pois, estaba, que ademais, hasta o podo dicir de memoria, porque estaba no ideario do centro, digamos, o que se chamaba daquela, que dicía que un dos obxectivos básicos do colexio era un ensino contextualizado. O sea, realmente hasta dicía o papel escrito, digamos, unha escola que vive en contacto coa realidade e o medio na que se desenvolven os nenos, que a descubran, a coñezan en todos os seus aspectos posibles, pensando que son nenos, xeográfico, histórico, etc., coa finalidade de que se sintan protagonistas afectivos do mesmo.
Isto realmente era o objetivo. A partir de aí, pois, cantidad de experiencias todo ao redor desto. Non sei, a ver se me aclaro. Así empezou. Así, simplemente. Seguimos. Isto xa, os nenos eran os protagonistas. Vos, así hai xente de todas as edades. Algunos de aquí ainda fuxe de XB. Bueno, esta línea non, recordades que en FB había clases de protecnoloxía, os que iban a religión e non iban a religión. Bueno, pois eses nenos que iban a protecnoloxía, que non iban a religión, bueno, pois facían, digamos, de restauradores e estas cousas. Para que teñan idea, se estaban un dos corredores do colexio, estaba, a ver, ainda que ves aí un desorden, estaba con certo orden, estaba por seccións, etc. Como vedes xa daquela, pois hasta había un pequeno inventario que facían os nenos, etc. Bueno, os nenos desde o principio, cando aportaban algo, a súa familia ou iso, os nenos xa aportaban información das pezas. Quero dicir, de que era, por que deixara de utilizarse, desde cando, etc. O sea, que sempre estuveron vixentes, digamos, ou actuaron con museo. Bueno, con museo, ca colección etnográfica. Paro aquí porque, bueno, esta é a presentación dun libro que tamén surdiu de toda esta experiencia, durante anos recoller na amplia camposa da literatura de tradición oral, pois contos, lendas, bueno, todo este mundo que non fixemos nos solos, que fixeron moitos colexios, non? Entonces, digamos, por crear comunidade, o que sí deuse un fenómeno que ao mellor se pretendéramos non saía, pero que, aparte dos nenos do seu traballo, que eles consideraban que iso era seu, porque o facían eles e tal, está claro que a colaboración dos pais, dos veciños era imprescindible, e tamén a gran sorpresa, digamos, para os maiores, o sea, como reaccionaron os maiores, acostumados como estaban, ou afeitos a que esas cousas, que non valían para nada, a cultura en xeral e a escola incluso en particular, de que, bueno, esos eran cousas da aldea que non tiñan cabida na escola. Bueno, pois eles, sentían orgullo, bueno, pois ao ver que as súas cousas, que eses cacharros que estaban tirados por aí, etc., pois que nas mans dos nenos pasaban a convertirse en cousas que interesaban ou que valían, ou que incluso que eran cultura, e que, bueno, que se convertiran en nobles peces de museo. Vamos a dar outra das cousas, porque sí, teño que dicilo. Bueno, todo o que diga do colexio, que non vou dicir, é subxetivo, vale? Son 32 anos, e os meus compañeros votamos ali 30 anos, e, por tanto, o colexio é sagrado, vale? O colexio tamén é unha que moita xente que anda no mundo do ensino o coñece, moi recoñecido polo traballo sobre os xogos tradicionais. E máis, cando sacamos a colección do colexio, como nos parecía que o colexio volvía a ser un hospital, quero dicir, as paredes blancas e tan impolutas. Entón, como xa empezáramos, traballamos bastante dos xogos, a planta da baixa está toda dedicada ao xogo tradicional, unha exposición impresionante, a parte de arriba está dedicada ao que podía ser xoguete antigo comercial, e a un lado unha colección africana, e vos unha colección africana, bueno, pois un pouco porque eres coñecido e alguén te ofrece, que é impresionante. Bueno, pero iso deixamos. É un proxecto moi interesante que tamén ficou, que é o que quería comentar eu despois, de, bueno, que estas cousas, pois, o malo é que acaben. Bueno, entonces, vamos deixar o colexio, punto, se despois queredes preguntar algo, tal. A partir no ano 2000, con eso de que empezaba a ESO, e con eso de que os mestres iban a empezar a xubilarse, que por lei de que lo de nacer antes, pois xubilaste antes. E xa que era unha aportación dos veciños, sempre tiñamos a idea de reubicar eso, vale? Por un casual, un concelleiro, además digo isto porque é un concelleiro, non o concello, un concelleiro de cultura, pois animou a ver se facíamos algo para reubicar eso. Moi ben. Creouse unha asociación entre o Concello, o Colexio e o Movimento Asociativo da Capela, despois foronse integrando os socios, que é o que empezou. Primeira misión, buscar un marcos ideais para montar esa colección. De casualidade, porque non é normal,
E a Igrexa, pois, cedeunos a Casa Reitoral, que é este edificio que está aquí, que aparte ten a súa historia porque foi casa prioral do mosteiro de Cabeiro. Restaurouse, Proder pagounos a maño, e unha vez que xa temos o continente, pois agora hai que crear o contido, non? Entón, con outras cousas que había por ali, que estaban a medio usar, etc., pois creamos o museo configurouse como unha rede de museos. Non é museos, en primer lugar, por se hai alguén da Xunta, colección museística. Está configurado como a Casa do Pazo, o Parque Etnográfico de Sesín e a Escola. A ver, a Casa do Pazo, que é a sede central, sería, o noso objetivo é realmente recrear a casa rural tradicional, vale? Non só como vivenda, senón realmente como a unidade básica da sociedade rural. Ese é o concepto. Non vos enseño fotografías de dentro, porque senón non vades. Vale? Entón, así un día que vayades ás Fragas, vades por ali. O Parque Etnográfico de Sesín é como un homenaxe a todas as persoas que se fala tanto de sostenibilidade, de como o home, o home e a muller, pero, o home en xeral, aproveita os recursos que o medio lle dá. Entón, aproveitando aí uns muiños que, por certo, por un proxecto de aqueles de Voz Natura, tamén foron os nenos os que abriron, digamos, o camiño para que isto salira adiante, está dentro dunha ruta, creo que moi interesante, moi visitada, é o da escola, xa que todo naceu nunha escola, e cando empezamos a tal, dixemos, caramba, é o que temos nas escolas unitarias, que? Entón, arrapañamos o que quedaba, moita documentación xa estaba no colexio, porque era obligatorio que a documentación a levaras para o colexio, para onde ibas as escolas unitarias. Moi ben. Entón, agora quería facer unha... Perdón, antes deso. É igual. Unha reflexión, que esta xa que digamos, que xa se leu pola mañá, que, temos o continente e temos o contido. O contido básico era a colección etnográfica. Está claro que despois medrou, porque non as pezas grandes esas nos podías meter no colexio, etc. Moi ben. Entón, claro, calquera institución museolóxica, sea grande ou sea pequeno, pois ten que cumprir unhas funcións básicas. Coleccionar, o que pola mañá se leu aquí, que parece que está esquecido, documentar, investigar, preservar e conservar ese patrimonio, sobre todo nun museo etnográfico, e a divulgar, facendo todo eso. Eso obliga que cada museo teña que ter unha organización, e claro, aí entramos os grandes e os pequenos. Digamos, uns planos de actuación, de organización, por exemplo, a administración, ou a dirección, ou o que sea. Mantenimento e conservación, que sería a restauración. Mellora e ampliación, todos os museos aspiramos a ir medrando, como é este caso, desde que naceu hasta agora. Difusión e atención ao visitante. Moi ben, entón chega a conclusión, como resolvemos nós? Moi fácil. Voluntariado puro e duro. Así, sin máis. Nós non temos ningún empleado, ni nada de eso. Digo porque, para que quede aí. Voluntariado que, pois é os que están na xunta rectora, na directiva, digamos, ademais, moita xente que nos apoia e tal, pero claro, isto, o voluntariado, algún día vai perder a fe, as cousas mudan e pode pasar que te recorrer ao compañeiro que xa se marchou de un museo vivo. Esperemos que non. Ben, entonces, estas funcións hai que facelas. Mira, que sea con voluntariado, da forma que sea, ou como sea, hai que facelas, ao menos con mínimo de día. Nós, o único contrato que facemos é unha persoa que temos de mapa que nos faga o inventario e a catalogación, e no verán contratamos unha persona para abrir todos os días, porque senón o horario é domingos e festivos, vamos nós, e, máis, por suposto, por semanas, se veñen colexios ou veñen a asociación, ou se alguén o pide, tampouco hai. Entonces, que é agora ao que iba, que non son cousas de outro mundo, ni nada. Entonces, ao marxe destas actividades que temos que facer, quer dicir, nós temos que as pezas non rompan, nós temos que atender ás redes, como a todo o mundo, como a todo o mundo. A marxe destas actuacións,
xeradas polo propio funcionamento de calquera museo, tentamos desenvolver un amplio programa de actividades, estou copiando porque a propaganda que temos, variadas, abertas, fomentadoras da participación, de todos coa finalidade de coñecer ou de divulgar o museo e crear comunidade. E, aparte, nos consideramos que esas actividades sí que son vitais para garantizar a supervivencia do propio museo como un ente máis ou menos vivo. Van rápido. Se había unha de atrás, convocamos un premio de investigación, facemos roteiros, bueno, a ver, están estes, pero, bueno, podían ser outros. Algúns grandes, pero vedes que pasan polo museo. O sea, por exemplo, ese dos castelos, pois é desde o castelo de Andrade cerca de Pontedeume hasta o castelo de Moeche. É igual. O camiño de San Andrés, porque pasa por ali. Con iso sí que facemos comunidades. A ver, facemos comunidade, quere dicir, nós temos unha base de, a mellor, de entre 50, 60 ou 100 sendeiristas que, por apoio moral, pois, ven con nós. Por suposto, isto é autoxestionado, quere dicir, son eles os que pagan, Temos unha que facemos todos os anos, quer dicir, no mes de abril, normalmente, que é coñecendo, camiñando pola capela andamos dela. Que pretendemos con isto? Porque, claro, a xente conoce os sitios, pero os turistas van sempre polo mesmo sitio. Para entrar a Cabeiro van polo mesmo sitio porque é o que está señalizado. Entón, nós o que tentamos é que a xente non só da capela, senón tamén de fora, coñeza a capela, coñeza o patrimonio da capela, sobre todo desde o punto de vista etnográfico. Son cada ano diferenciadas, porque non vamos a facer sempre o mismo. Seguimos, temos unha ruta diseñada por nós, que se chama Máis aló dos Eidos, que esa facémola casi a diario, con grupos ou sin grupos, e se non facémola durante todo o verán, que é, digamos, a casa, digamos, o museo, a casa como institución non é só a casa e as fincas que están ao lado, a casa tamén é o medio, quer dicir, son os montes, as fragas, os ríos, etc. Entonces, esa ruta está pensada para ver como o home aproveitou os recursos que lle dá o medio de unha forma sostible, etc. Digamos que é un pouco de homenaxe a todas esas persoas que durante séculos conservaron o noso patrimonio paisaxístico, polo menos. Bueno, no mes de maio facemos isto, que pon aí aprazada, porque este ano o tempo non o permiteu. A ver, isto tamén o facemos solo 2 anos, solo levamos 2 anos. Por qué? Porque a experiencia interesante do colexio morreu. Cal era interesante a experiencia do colexio? Que no colexio había un centro de interpretación de xogos tradicionais, entonces, todas as semanas viña un colexio e os nosos nenos eran os monitores. Entonces había overbooking, quer dicir que logo se acababa. Pero que pasou? Con eso de la pandemia parou, pero por que parou? Porque o ano anterior xubilarase o mestre que levaba eso. Entonces xa non se rehabilitizou e agora no colexio hai un pequeno museo, un centro de interpretación que, bueno, está morto. Sempre traballos co medio ambiente, que agora facemos cunha asociación. Estas son as 2 actividades máis grandes. Bueno, máis grandes quer dicir que máis traballo nos dan, que facemos unha feira etnográfica anual, bastante ben, este ano fatal, porque choveu, eso depende. Unha feira, nós intentamos recrear a feira tradicional. Damoslle moita importancia como centro estrella, pois sempre hai unha actividade, digamos, tradicional ou ben sobre unha artesanía. Este ano estuvo dedicado á cestería. E esta, que para nós é a estrella, esta sí que é a comunidade, que se chama Tal Como Éramos. Seguramente que moitos de vós coñecedes o de Santiago de Albá. Moi ben, o de Son da Aldea. E se non, tedes que ir, o primeiro domingo de setembro. É obrigatorio. A ver, hasta fago publicidade porque, bueno, este é algo moi semellante, que consiste, empezamos no ano 1941 e partindo da historia elaboramos unha ruta teatralizada, que iso non só hai que escribir os guións, porque son 2 horas e pico, senón que tamén hai que ensayar, e o máis bonito é que os actores son paisanos.
normales e corrientes que desde o mes de abril hasta agosto se escorren e ensayan como se foran profesionais. Está dividido en estacións, bueno, hai un vídeo se quería, pero bueno, non dá tempo. No mes en outubro facemos o do Soutelo, por recuperar unha tradición que era de recoller as castañas, porque no parque etnográfico temos unha curripa, unha urriceira, etc. Estaba mirando aquí o compañeiro, pon o café de memoria, non sei se copiaches ti ou copiei o que ti. Moi bueno iso. O sea que as ideas son tal. Bueno, que anualmente, durante 4 ou 5 semanas, facemos unha convocatoria de persoas maiores nas que, co que hai no museo, nos contan as súas vivencias. Por suposto, gravamos, que é unha forma de documentación, etc. Ben, e acabamos, pois, o sábado, acabamos con estas xornadas. Vos observades que pon aí 19, vale? O sea, que non son actividades que están. Que esta actividade está con unha que xa me corrín, que era, bueno, corrín que escapou, que era o do premio de investigación. Entón, os traballos premiados nas bases está que se presentan en relatorio nunhas xornadas, unha breve presentación, e que se publican nunha revista, que neste caso é esa deste ano, que vedes que para un colexio como a nós, un colexio, a deformación é total, para un museo como o noso, manter durante todos os anos, ano tras ano, e non fallamos nunca, a edición dunha revista, bueno, é un pouco tal. E acabamos porque sabedes que no mes de decembro hai que presentar a xustificación das subvencións. Vale, entonces aí ficamos. E se me permitides unha observación, porque non lo comentaches ti. En Ferrolterra hai moitos museos e desde hai ano e medio estamos traballando todos facendo como unha rede, unha asociación de museos nas que estamos todos estes e que xa lle insistín e animeinos moito a que formen parte deste Consello deste Consello Galego de Museos e nada máis. Se queres preguntar despois. No. ¿Qué? No. Bueno, boas tardes a todas e a todos. Moitísimas gracias, presidentas, porque son as dúas, a presidenta do Consello e a presidenta do Consello de Cultura Galega e do Consello de Museos. É unha honra ter dúas mullerazas ao fronte de dúas institucións que están aí esforzándose por sacar o mellor de cada un de nós. Gracias, Angelines, a culpable de que hoxe este aquí. Xa lle dixen lucense, si me chamas bon, e por eso bon, ainda que che dixen que tiña que estar en Valencia, pero estón aquí. Quero mandarvos un saúdo en nome de todas as compañeiras e compañeiros da rede museística, algúns andan por aí, especialmente a miña compañeira, a directora do Museo Provincial de Lugo, xa que do que vimos a falar é realmente dunha aventura dun grupo de persoas que levamos 26 anos, bueno, tú 17, casi 18, maioría de idade, non? Donde nos cuestionábamos, é dicir, hai moitas maneiras de enfrontarse á vida, non? Entón, unha é que pasa, que podemos facer, fagámoslo. Díamos claro que somos funcionarias, que somos servidoras públicas e que cando non hai motivación hai motivos. E os motivos precisamente estaban na cidadanía. Estaban na cidadanía e estaban nas persoas, e estaban nun territorio cunha identidade, cunhas características propias e, sobre todo, no valor dunha palabra. A mí me gustaría que estuvera o señor de Museos Vivos aquí, que non está, pero estás o da capela. O valor da palabra museo. É dicir, se tú vas a comer a un restaurante, se che pos restaurante, sabes que podes comer. E se pos tasca, sabes que podes tomar unha tapa, pero non podes comer como se comeras un restaurante de 5 estrelas. Quero dicir con isto que o museo é un museo. E se nos gastamos tanta enerxía en definir e en adaptarnos á realidade, é porque ese museo ten que cumplir unhas funcións. Non porque sexa un capricho, senón porque é unha realidade. É dicir, o museo que non investiga non é un museo, un almacén de obxetos.
Un museo que non conserva non é un museo, é un almacén de obxectos mortos. Un museo que non difunde e educa non é un museo, é un almacén de obxectos mortos e inertes. Isto que quere decir? Que calquera outra cousa, obviamente, merece a pena conservar, cuidar, porque efectivamente dentro de cada un de nós podemos decir que temos un museo e efectivamente dentro de nós, se facemos a nosa excavación arqueolóxica en capas, cada un de nós somos un museo, pero cando falamos da institución museo público, somos museos e hai unha legislación que hai que cumplir. Xa sei que ás veces parece que legislamos para non cumplir. Quen é o que controla a quen legisla? E que o que é, se eu vou a ir outra vez á hostelería, se monto un restaurante e non cumple as medidas higiénico-sanitarias, mas pechan. Se tú tes algo que se chama museo e non cumple as medidas e as funcións que ten que cumplir un museo, tamén te pechan. Quero dicir con isto que fai moitos anos, no ano 99, por unha serie de circunstancias alleas realmente á equipa que en aquel momento estábamos, por cuestións de amor, vímonos aí abocadas a asumir a responsabilidade de xestionar un museo. Naquel momento, era a equipa dese Departamento de Educación ou dos vigilantes guías que estábamos, Antonio Reigosa, San Ramiro Cuba, Francisca Buín, José Manuel Mendoza, María Losada Montenegro, Lucía de Quit, máis eu, máis un pequeno equipo técnico que tamén había xa unha bibliotecaria, estaba tamén, bueno, enseguida se incorpora María Quiroga, Ofelia Carnero con un contrato tremendamente reducido, bueno, eran unhas circunstancias, éramos moi pouquiños. Pero, lóxicamente, nosotros asumimos a responsabilidade que nos vimos, de repente, que nos temos que facer cargo de algo que se tiña que chamar museo, pero que onde estaba a investigación desde que marchara Felipe? Onde estaba a conservación? En maus de quen estaba a restauración? Porque hasta anos despois que entrou Blanca Besteiro non tiñamos unha restauradora titulada. Onde estaba a equipa técnica? Hasta que Aurelia Balseiro se fai e se pon a fronte dos departamentos científicos non o había. Pero non podíamos perder, porque o día a día era o que había que facer. Tiñamos moi claro que estábamos nese territorio que tiñamos que ser capaces de ter un microscopio e un telescopio. O microscopio era de mirar do máis micro do noso territorio, porque estábamos falando nese momento era o Museo Provincial de Lugo e o Museo de San Paio de Narla, antecedente do que foi a rede museística, todo está inventado. É dicir, Felipe cando traslada ali a sección de etnografía, realmente xenera o xerme do que vai a ser os antecedentes da rede museística. Non nos lo inventamos, non? Entón, me gustaría, en base ao valor da palabra, porque parece que normalmente gastamos moita enerxía en definir, en utilizar palabras, pero eu creo que é moi importante que pensemos tanto as etimoloxías das palabras como as accións que son necesarias. Falábamos dun concepto, falábamos dunha definición, falábamos dunha institución pública que ten que estar ao servicio das persoas, que as coleccións son testemunhas humanas, que, lóxicamente, esas testemunhas humanas albergan e son fontes primarias de coñecemento, e que podíamos facer? Bueno, pois daquela, xa digo, a ver, a sorte que éramos novos, con ganas, e non sabíamos o tempo que iba a durar aquela historia. Entón, de momento, era como se fora o primeiro ou último día. Vamos a amueblar el chiringuito, entonces vamos a coñecer a comunidade, vamos a mapear, imos a aprender, imos a reflexionar, imos a comunicarnos, imos a actuar, sobre todo a actuar, imos a planificar, porque a diferencia entre unha xestora e unha soñadora é ter un plan. Vimos a priorizar, se non temos pasta, que podemos facer hoxe, que podemos facer mañá, porque a mellor xa mañá non temos mañá, porque sempre somos marionetas do destino político, nun momento dado te quitan, te ponen, hoxe estás eu sigo sendo un posto directivo con C1, é dicir, sigo tendo a mesma categoría profesional que tiña cando asumín a xestión de os dous museos, o sea, é dicir, o destino é ese, non? Bueno, vamos a informarnos, imos a compartir, imos a colaborar, imos a comprometernos, vale? E en base a eso, Acción de Crea e Disfruta, parece que xa estábamos inventando o que iba a ser, o que está actualmente en boga de a intención actual de que salía o Plan de Dereitos Culturais. Entón, tecendo comunidades dende a rede, Museo, Territorio e a Realidade Galega. É dicir, a comunidade non é un feito abstracto, son persoas, ni máis ni menos. Son persoas e a maneira como esas persoas, en función dos intereses que as unen, se relacionan. E a maneira como o museo
Porque pode un museo crear comunidades sen profesionais? Isto é o que me pregunto. Pode ese museo vivo, morto ou o que sexa crear comunidade con quen? Efectivamente, a mellor para determinados... Porque eu me enfado co tema da palabra. Si non, pois a mellor para algunha iglesia, para algún recurso, para algún centro de interpretación pode ser algo que serva, pero non para a palabra museo. Sin profesionais non se crea comunidade. Sin profesionais formados, que teñan os valores da ética, da técnica, da empatía, que saiban que a técnica é algo que teñen que ir adquirindo día a día, constantemente, que non estamos aprendendo, non somos sabedores dos valores absolutos, porque temos que estar constantemente. Bueno, por que a museoloxía social e por que a rede museística como unha constelación de persoas iluminando zonas oscuras? Non vos podes imaginar as zonas escuras que tivemos que pasar. É curioso, nós como comunidade de profesionais, temos luces e sombras, nos encabronamos, nos enfadamos, nos tal, pero que maravilloso poderlo facer, porque eso quere decir que o museo, ese sí que é un museo vivo, cheo de xente, de persoas que traballan aí, que se enfadan, que se engañan, que queren, que tal, que acertan, que nos equivocamos, pero somos persoas. E en ese camiño, nos, o primeiro do que fixemos nesa folla de ruta, era mirar hacia onde queríamos ir, que ao principio non nos admitíades. E era o Consello Galego de Museos. O Consello Galego de Museos nace en 1990 e hasta 2001, acórdome que foi en Melide, donde hai esta foto. Este foi o inicio do museo que traballa pola comunidade, a primeira comunidade que queríamos, e é a importancia, por iso quero dar as gracias deste encontro hoxe aquí. A miña compañeira Blanca anduvo sondeando, facendo arqueoloxía no outro día, no noso querido Museo de Pontevedra, e yo comentaba antes a directora, intentando saber quen traballa nos museos, non porque señamos unhas cotillas, simplemente porque queríamos isto a importancia. A importancia do Consello Galego de Museos é que algo que temos que agradecerlle tanto a Sierra como a Felipe, é dicir, esa xeneración que entablou unha relación humana que agora as profesionais que traballan nos museos nos faltan. Estou vendo aí a María Xosé, naquel primeiro momento cando fomos, que como nos abriran a porta para entrar. E naquela reunión entramos a formar parte do Consello de Museos. Hoxe falaba o meu compañeiro Urbano do que é o público cautivo. Lóxicamente, a primeira comunidade, o que decíamos, o do público cautivo ou a comunidade escolar. Pero as comunidades tedes que ofrecer algo que lles interese. Entón, dentro da comunidade, empezamos ca comunidade escolar, empezaron as xornadas de formación ao profesorado, empezaron as xornadas de formación ao profesorado que beneficiaban ao profesorado, xa que lles daban os puntos para os seus cuatrienios, pero a súa vez viñan profesionais de todo o Estado español, co cal tecemos xa unha rede con profesionais que, además, que é o que caracteriza tanto o equipo técnico-científico que depende da Aurelia como todo o resto do equipo que dependa directamente da xerencia? O afecto. O afecto e a confianza. Aínda que nos enfademos, pensade unha cousa, o que me recordo en pandemia, e agora mesmo están vindo a Vicky, cando alguén un tempo despois dixo que pasada de museo, o que máis me quedei foi cando facía desas actividades online, o sorriso do afecto. Ben, estas son as comunidades, e traía, porque me puxen, isto de ser bella, me puxen esa necesidade de aprender aquel primeiro curso de arte galega, onde tamén serviu para tecer redes, onde tecemos redes ca universidade, para precisamente que a universidade viñera a formarnos, pero tamén en igualdade, non sendo ratiños de India, é dicir, se trata de que non isto de que mi tesoro, senón que somos un centro de coñecemento, temos que compartir ese coñecemento. Por eso, tanto o noso arquivo como a nosa biblioteca, estamos en software libre, compartindo que vamos os erros e os acertos. A xenerosidade está en compartir o que temos, seña bon ou seña malo. Estas son todas as nosas comunidades que fomos tecendo. Antes falaba Sierra do tema de inclusión. Vamos a ver, nos... A parte do valor da palabra e de poñer a lupa en que pasa, que podemos facer, fagámolo, o que está claro é que somos unha provincia totalmente con 67 concellos, totalmente con un montón de aldeas, con uns problemas de comunicación impresionante, e unha das cousas que hai é o problema de acceso. Pero o problema de acceso e accesibilidade non se refire só ás persoas con discapacidade, se refire á falta de acceso á cultura que ten
un porcentaxe moi alto das persoas da nosa provincia. E a primeira preocupación é a nosa. Entón, o que falábamos era valor da palabra e cumplir a lei. Cumplir a lei é darlle ás persoas os dereitos que teñen. E isto non é demagoxia, non é que ahora vengo, non. Accesibilidade é a primeira palabra, é acceso. A integración son as ferramentas que buscas, porque tú lle podes abrir a alguén a porta aí, pero se non lle dices, ou non lle axudas, ou non medias, non vai a servir para nada. A seguinte palabra é a inclusión, que non é todo nada. Eso, cando escuitedes eso de museos para todos, o que para todos non é para ninguén. E despois, a igualdade. Traballar temas de igualdade, intentar cambiar o relato, intentar cambiar as investigacións, non autorreferenciarnos, onde buscamos as fontes, é dicir, traballar tamén na investigación educativa para tratar de buscar e de acadar outros resultados. Aí toda a equipa que están investigando nos departamentos tanto científicos como técnicos da rede museística, estamos nos esforzando moitísimo con todos os erros que cometemos en isto, en cumplir a lei e buscar novas formas para soterrar, para desenterrar esas historias non contadas, porque antes decía o meu querido amigo Luis, que cada vez que te escuito é unha gozada, unha vez máis, decías, los museos son levantados por el poder e están llamados a cuestionarlo. Bueno, pois eso é o que facemos o día 30 de xuño de 1999, dende esa data é o que levamos facendo en 4 museos, luitando contra todo, tendo un síndrome de impostura de que narices están pintando aquí, este equipo técnico que non sabe de que va, unha gerente que, buah, no tal, o sea, escuitando cantidad, ter que buscar que nos legitimen fora, legitimarnos fora, porque a día de hoxe somos un referente en poñer as persoas no centro, en nada máis. Nin temos cartos, grandes orzamentos, nin temos nada, pero temos unha cantidade, un patrimonio humano, 64 persoas que traballan en 4 museos que día a día demostran o que é ser funcionaria e funcionario, servidor e servidora pública, nunha institución, cada unha no seu papel, que podemos investigar mellor, que podemos facer acción educativa mellor, efectivamente, pero que no camiño está isto, cumplir a lei, puxe un momento e quería facelo así, sin que o lerades, para que tamén poñer o foco. Cada ser humano é único, singular, distinto, diferentes, pero non somos desiguais. Todos temos os mesmos dereitos. E isto é unha peza dun escritorio do Museo de Lugo que outro día caese atravesada polo cravo de sine iure, sen dereito. Cando non traballamos pola nosa comunidade, o que estamos é negando a capacidade de dereito á nosa cidadanía. E isto, construcción de dereitos, tedes moitos dereitos para coller na folla de rota da vosa vida. Tamén entender que os museos somos profesionais, coleccións, edificios e comunidade. Se algunha destas patas falla, non é un museo. Tédelo claro, verdade? Non é un museo. E podemos tomárnoslo a broma e podemos, es que ahora soy esto e ahora monto tal. Non é un museo. E non se pode utilizar gratuitamente as palabras, vale? Sobre todo porque por responsabilidade das persoas que ofrecemos o noso traballo, vale? Este é a equipa, son 4 museos. Por que unha rede? Tampouco é un invento institucional. A rede naceu porque un grupo de funcionarias da Deputación Provincial de Lugo, farta dos modelos de insostibilidade que había, deciden propoñer a Deputación o 30 de xuño do 2006 a creación da rede museística. Publícase no boletín en 30 de setembro dese mesmo ano e preséntase en algo que para min estou moi orgullosa, que é este coloquio galego de museos que se celebrou en Lugo, donde debatíamos prácticamente o mesmo de hoxe. Museos, espacio e discurso. Vale, ali se presentou naquel momento a rede museística como fórmula, porque cando eses espacios teñen que pechar porque non hai persoas, sempre hai fórmulas. Un museo grande prestando servicios aos pequenos. Antes víamos o depósito do País Vasco. Ese depósito ben pensado, como decía Felipe, podía axudar a moitos pequenos museos a ter zonas precisamente de almacén, que é un dos grandes problemas que temos. A nivel de como está a situación dos museos galegos, bueno, os que non coñezades os nosos museos, tedes que ir. Tema de discapacidade. A lei dice que o 10% das plazas que se convocan teñen que facerse a reserva das persoas con discapacidade. Ollo, non teñen por que ser só subalternas. Quero dicir, poden ocuparse
Tamén outras accións. Como só teño 3 minutos, unha cousa, hai que detectar o erro, perdón, detectar o erro dende a comunidade. É a mellor, estive a falar de facer xuicios, non? Unha museoloxía que cambie o discurso, a nova museoloxía e unha nova museografía, que todo está inventado, as actividades de a guerrilla de palabra. Creo que como profesionais, sobre todo agora vai destinado aos máis novos, sí que vos pediría que traballedes como palabreiras e palabreiros da cultura guayú. É dicir, aprender a traballar dentro dos conflictos, pechar os ollos, acceso e integración, e como xa teño, me pon aquí ao final. Isto eran documentos históricos para decir que se o museo é accesible, xa no ano 66 nos mandaron e nos dixeron que o fóramos. Pero me vou a ir ao final, un momentiño, solo unha cousa final. Non teño tempo, pero... Sí, pero quería acabar, ainda que só fora... Bueno, estos son camiños, os camiños de proxectos que se están facendo no territorio. Cara onde imos? Camiñamos cara a novos modelos de museos participativos, empáticos e sostibles. Por favor, tamén a palabra empatía, traballade a alteridade. Os novos retos, as persoas sempre no centro, e aquí isto, querido público, o ego. Cando empezades a traballar nunha institución, cando traballades nunha institución, ou cando vos estedes a punto de xubilar, ou incluso cando vos xubilades. Un dos grandes problemas que temos como comunidade de profesionais, como comunidade en xeral, é o ego. Os focos non nos deixan ver o público. E tamén isto, problemas de parexa. Non me escuchas? Artista, público, non te entiendo. Comunidade e sociedade, Ronsel de futuro. A mí me gustaría que de hoxe aquí, da situación que puiden ir estes días vendo, escuitando dos profesionais, dos problemas que están aí latentes, de estas jornadas xurdira este banco de peixes, o sea, todas a un, vale? É dicir, non permitades que vos silencien. E gracias a todas e a todos. Gracias, e pasamos a palabra a Lois Ladra. Hola, boa tarde, grazas por estar aquí, grazas aos dous consellos. Bueno, eu teño que comezar polo básico. Eu aínda non levo 2 meses no Museo do Pobo Galego, entón non esperedes que vos conte moito de moitas experiencias nesta nova casa. O que sí, non tiña pensado comezar así, pero quero retomar unha frase de Luís Grau que pronunciou en Carna, porque estou en total desacordo e vos vou dicir por qué. Los museos son creados por el poder. O Museo do Pobo Galego non foi creado polo poder. Foi creado polo pobo. Foi creado por unha comunidade. Museos e comunidade. Comunidade e museos. De acordo. Creo que me estades entendendo todos perfectamente. Pero tamén é público. Ben, o que vou. Os museos poden crear comunidade e as comunidades poden crear museos. Eu, cando comecei a pensar no tema de comunidades e museos, inmediatamente veu na cabeza unha imaxe de círculos concéntricos. De círculos concéntricos que irían de máis pequeno a maior, empezando por esa comunidade que creou o museo, no ano 76, fundando o Padroado, que ainda existe, somos un caso único en Europa. Tamén hai outro tipo de comunidades. Bueno, de feito, o museo créase para unha comunidade, o Museo do Pobo, o propio nome xa o indica. E, ao mesmo tempo, nós temos que contextualizarnos na comunidade local. Nós somos veciños de Santiago, estamos aquí, estamos traballando co barrio de San Pedro, ca zona de Bonaval, pero tamén somos un museo que nos queremos proxectar cara ao exterior. Somos un Museo do Pobo Galego e unha das liñas prioritarias que a mí me gustaría encetar e desenvolver é a liña da cultura, da lusofonía, o ámbito portugués e o ámbito internacional. Creo que por aí temos moitísimo potencial. Evidentemente non teño unha variña máxica e non se fan milagres, e os recursos son os que son e son moi limitados. Pero sí temos unha longa traxectoria, unha longa experiencia de interactuación con estas comunidades, tanto a nivel local como a nivel autonómico.
Trouxen a chuleta porque, xa vos digo, eu levo 2 meses e non podo falar por min mesmo, pero creo que sí hai que recoñecer os méritos dos departamentos. E concretamente o departamento, o DEAC, o Departamento de Educación e Acción Cultural, ten desenvolvido varios programas, como o tal Cafés da Memoria, do que se falaba, o de Historias dun lugar, de Bonaval, que estamos desenvolvendo agora mesmo, e que se trata basicamente de traer a historia que se creou nunha quinta da Cruz en Viseu, que é un distrito portugués no cal tiven a oportunidade de vivir hai moitos anos, e a partir desa biografía dese edificio, quen pasou por ali, quen habitou, quen viviu e quen lle deu sentido a ese edificio, agora facemos o mesmo con nós, co edificio de Bonaval, non? Sabedes que o edificio non é propiedade do museo, é propiedade do Concello, tamén a igrexa é propietaria da Igrexa de San Domingos de Bonaval, e estamos facendo esa biografía, non? O sea, encher de vida, encher de comunidade ese museo. Tamén temos os proxectos O futuro dun legado, A voltas co baile, o proxecto didáctico Antonio Fraguas, etc., etc., etc. E temos o apoio, o Arquivo do Patrimonio Oral, que, como sabedes, estamos subindo contidos prácticamente todos os días, non? Eu vou quedar por aquí, porque así xa vos quedades con unha idea xenérica de todo isto. Son máis partidario do diálogo que do monólogo, pero, bueno, quería retomar o punto inicial, que precisamente o que dá significado ao noso museo é a comunidade, tanto a comunidade que o creou no seu momento, que veu da baixo para arriba e non da arriba para baixo, como a comunidade que nos debemos, que é o povo galego. Moitas gracias. Bueno, gracias, Lois. Espero que no coloquio, da súa brevedade, con o Museo Pobo Galego é un elemento do que fluín moitas cousas importantes, que no coloquio volva a reaparecer esta importantísima institución. Paso ya a palabra agora a Manolo. Bueno, hola, boas tardes. Bueno, primeiro agradecer a invitación a participar neste coloquio. E despois, bueno, saíron moitísimas ideas todo o día, tampouco é cuestión de estar repetindo moitas das cousas que saíron, pero, bueno, o contexto do Museo de Belas Artes, un pouco, cando na introdución de Sierra falaba de cando nacían os museos en Galicia, bueno, o museo naceu en un decreto en 1929, abriu no 47, bueno, realmente, como museo con capacidade de intervir na comunidade, de poder levar a cabo un traballo moderno do museo, foi prácticamente a partir de 1995 a nova sede, non? Antes, pois, bueno, un labor importante de persoeiros como Seijo Rubio, con outros directores que hubo no seu momento, pero era de unha precariedade total. Fixeron colección, fixeron, bueno, un legado que está vivo hoxe en día no museo, pero hasta que entra nesta nova etapa o museo non pode decirse que cumpla todas as funcións que están recoñecidas na lei e que ten obriga de representar, non? Bueno, como estamos falando moitos de memoria e moitos levamos moitos anos traballando nos centros, que, bueno, quitando Lois, pero, bueno, xa ten tamén un bagaxe cultural importante. Cando se empezou esta nova etapa, un dos problemas que había é tamén como organizar o museo. E unha das cousas que fixo desde a dirección foi, bueno, o Departamento de Documentación, Conservación e Difusión, pero eu penso que se fixo unha cousa importante, que foi que todo o mundo traballaba en algo desos departamentos. Se traballaba dunha maneira moi transversal. Nun primeiro momento, o que se quiso implantar foi dar a coñecer a colección, todo o programa educativo do museo, empezar unha política de exposicións temporais que, bueno, comenzaron nesa época, non no 95, porque o museo abriu sin exposición temporal porque se decidiu que non había exposición temporal. En un mes hubo que montar unha exposición por si decidían entrar na sala de exposición temporal, non? Pero o programa hasta prácticamente o ano 99 non empezou o programa de exposicións temporais do museo. Bueno, o museo fixo moito esforzo en que todas estas áreas do museo podesen empezar a poñerse en funcionamento. E na área de difusión, a que, bueno, nos últimos anos estive eu máis vinculado, pois, bueno, o prioritario foi o mundo escolar. Eso que sempre de unha maneira tan peyorativa se chama público cautivo,
Bueno, non sei por que ten ese concepto tan peyorativo, non? Porque a través de todo ese mundo de educación se fixeron moitas comunidades. O outro día, o sábado, estaba no museo, estaban unhas profesoras xubiladas, que acudían a unha exposición temporal, a unha visita dunha exposición temporal, e con elas creamos toda a ferramenta, fixemos unha comunidade moi importante para cambiar todo o discurso e a maneira de traballar na educación do museo. Eran profesoras que traballaban na zona de Carballo, que traballaban todas en unitarias, e con elas diseñamos, xunto con elas, todo o programa educativo do museo, sobre todo para infantil e primaria. E siguen asistindo ao museo. Bueno, eso foi unha parte moi importante do labor de comunidade. Pero, bueno, sempre nos quedaba o problema da comunidade máis cercana. O museo está, para os que non son de Coruña, dirán que nunha zona céntrica da Coruña. Eso, hoxe en día, ninguén dúbida deso. Pero cando o museo abriu no barrio que abriu, era un barrio que está no centro da Coruña, pero era un barrio marxinal. Viña dunha etapa moi dura, unha zona de Coruña onde estaba o barrio do Papagayo, unha prostitución moi degradada. As portas antes de estar o museo, o convento das Capuchinas era un sitio de trapicheo. Vivían o que se chaman ocupas, non? Era un sitio moi marxinal dentro da cidade. E despois o museo está bueno, os que somos de Coruña sabemos que Coruña ten moita identidade de barrios. De feito, Lois hoxe díxome, son dos mallos, non? O sea, eso marca moitas cousas en Coruña. E nós estamos nun límite en el distrito 15.002, que é Monte Alto, barrio tamén icónico da cidade. Estamos na zona de pescadería e, sobre todo, na parte de Monte Alto que pertenece ao museo, patrimonialmente foi un barrio arrasado. Todo que hai, o único que queda de valor patrimonial é a parte das monjas, o que temos, onde está a Sala Goya, a Sala Sargadelos, porque de aí cara a Monte Alto se arrasou prácticamente todos os valores patrimoniales que había no museo. E unha das cousas que queríamos facer, que fixemos con un grupo do CPI Zaleta, é recuperar esa memoria do barrio, non? Porque o que sí que queda é, a través da toponimia, de moitos vestixos, que hai que mirar con moita dificultade para eles. Está na Rúa do Sol, hai un dispensario modernista, que, bueno, Ana sabe ben que se salvou por los pelos, porque se pensaba tirar Bueno, quedan moi pouquiños elementos. E o que fixemos foi un traballo con os educadores do museo para, en aquel momento, Laura e Jaime, para traballar con un colexio de Zalaeta, un colexio de primaria, cos de quinto e sexto de primaria, para recuperar toda esa memoria da cidade. Traballose con Xurxo Souto, con xente do barrio de Monte Alto, para recuperar a vida de Monte Alto. É un barrio transformado. De feito, hoxe en día está sufrindo un proceso de gentrificación total. Non tanto polo turismo como en Santiago, pero sí polo fenómeno traballadores de Inditex, que son os que están arrasando totalmente, que traen moitas cousas boas á cidade, pero todo o barrio de Campo da Leña, toda a zona de Monte Alto, é un sitio de moda para vivir. Entón, o que queríamos era recuperar toda esa memoria e fixose un traballo bastante, bueno, con eles, que serviu despois para incrementar e levar a outros centros e incorporar tamén moitas veces as dinámicas do equipo. Despois, en educación, estamos implantando uno que se chama Territorios, que empezou este ano, que o que queremos é traballar con centros que non estén na Coruña, con centros de outras zonas de Galicia. Bueno, empezamos este ano, pero a estrategia está moi verde e temos que ver a maneira de poder traballar con centros lonxanos ao noso medio. Porque non somos un museo da cidade da Coruña, que hoxe en día está reconocido institucionalmente, pero podo asegurar que hai 30 anos moita xente da cidade nin o valoraba, pero o que queremos é traspasar esas líneas da cidade. Históricamente foi un museo provincial, pero iso desapareceu, en un momento dado desapareceu a palabra provincial, e somos un museo da Coruña, pero, bueno,
nós temos unha vocación de máis alá do que é da área metropolitana da Coruña, non? E temos, bueno, sinceramente, unha vocación tamén galega, non? E queremos traspasar tamén o que é a fronteira. E nos últimos anos, nesta identidade diluída na que vivimos, empezamos a traballar con grupos de inclusión social, todo un proxecto de identidades, que agora tamén ten unha continuidade en un novo que empezamos este ano que se chama Tender Pontes, para chegar a moitísimas zonas da cidade onde o museo non estaba. Gracias a identidades que traballamos con colectivos de migrantes, de riscos de exclusión social, violencia de xénero, con grupos de mulleres da Cruz Roja, exiliados políticos, con un grupo moi variado, estamos chegando a moitas das zonas da cidade como, que ao mellor a xente que non é de Coruña non lle di nada, pero a Rañas, o Portiño, Bens, son barrios totalmente marxinais dentro da cidade e, gracias a ese traballo, estamos facendo comunidade. A comunidade se fai tamén a través duns obradoiros con artistas da cidade, e o que, un pouco na línea do que di Encarna, nos aí vamos con moitísima humildade, non? Estamos traballando con colectivos que, en principio, temos un museo bastante canónico, histórico, que, chegamos aí aos anos 70 de milagro na arte, pero, a imaxen que ten todo o mundo é século XVII, XIX, e as vanguardias primeiras do século XX, non? Pero o que queremos é, a través da arte, a través das emocións, a través de traballar a plástica con eles, que empecen a vivir o museo e a crear relación co museo. Estamos, xa levamos varias edicións e o que sí que hai unha serie de colectivos que están asistindo dunha maneira habitual a todos estes obradoiros, e o que estamos conseguindo é que se sintan partícipes dos museos. O colectivo emigrante, sobre todo, os que están chegando así en patera, sí que é un colectivo que varía moito, pero as mulleres das Rañas, as mulleres do Portiño, que son poblados gitanos que aínda, viven dunha maneira bastante precaria, son mulleres que hoxe en día están indo ao museo dunha maneira habitual. E, aparte, a través deste proxecto de identidades, están empezando a participar en outras actividades do museo. Están empezando a sentir o museo como algo propio. A idea é esas comunidades que se podan integrar no museo, non tanto para transmitir un saber, todo o coñecimento de investigación que ten o museo, que tamén o ten, sino para que sea un lugar, un espacio para vivir, non? Tendo Pontes, que empezamos este ano e temos que facer agora a valoración do programa, o que quere xustamente que todos estes colectivos veñan ao museo para unha tertulia, para unha charla, o que se trata é que eles digan que queren do museo. E outro día Sara comentábame que, claro, que o obradoiro acababa con un café, con un té, que onde dábamos o café, o té, o que foise. Non o falamos, pero, xa buscaremos un sitio, é unha maneira, a directora non o sabe isto, pero, temos que buscar agora un espacio dentro do museo onde se poda rematar o taller falando e con unha tertulia. E sempre con esa idea, sobre todo, de non imponer ese legado cultural que temos, que somos moi conscientes que moitas veces a xente lle pesa, retrae a xente do museo. Ao mellor os museos etnográficos ou outro tipos de museos, o mundo cotidiano das pezas, pero claro, cando estás con Rubens, estás machacando con Rubens, parece que todo o mundo xa estás aí creando un distanciamento. Pero, se pode chegar a toda a nosa colección de maneiras moi distintas. Outro día se fixo con un colectivo, traballaban as mans, e se fixo unha visita polo museo falando das mans dos cadros, unha cousa tan sinxela. Tamén, a través de identidades, empezamos a entrar en colectivos como o Cárcere de Teixeiro, como o Centro de Reinserción que está na zona da Torre,
E o que queremos, bueno, é potenciar toda esta parte de identidades, de tender pontes para crear comunidade. Porque o fin último que ten estas iniciativas é crear comunidade que o museo sexa parte da Coruña, desas comunidades que moitas veces están moi afastadas do museo. Bueno, pola miña parte, nada máis. Gracias. Pasamos a palabra a Ramón Izquierdo, a última intervención, e depois pedimos así que sintetice máis que poida para que o coloque o... Ben, grazas. Boa tarde. Pois nada, antes de comenzar, agradecer e felicitar o Consello da Cultura Galega, o Consello Galego de Museos, pola organización desta xornada. Coido, como se ten comentado ao longo do día, que a consolidación desta actividade anual, iniciada o pasado ano, ten grande importancia para o conxunto dos museos de Galicia e para os profesionais que nos desenvolvemos neles. Moitas veces facémolo en circunstancias complicadas e cunha forte implicación persoal pola nosa banda. É unha cuestión que sempre caracterizou os nosos museos e que, aínda que pasen os anos, pois segue a ser así. E pola miña banda, continuando co sinalado polos compañeiros de mesa, tócame falar da realidade dos museos de titularidade eclesiástica de Galicia, os cales pois teñen algunhas particularidades e especificidades respecto a outros, sobre todo, no que ten que ver coas súas coleccións e modelos de xestión. Estes museos, moitos deles cunha longa historia, en moitos casos aínda sen profesionalizar, conservan unha parte importante do noso patrimonio cultural e incluso, gracias a esta historia, figuran co recoñecemento como museos desde a publicación da Lei 7/2021, aínda que apenas teña actividade na actualidade. Polo tanto, a primeira característica que presentan estes museos de titularidade eclesiástica e, por conseguinte, de xestión privada, é a súa diversidade. Diversidade de coleccións, desde arte sacra, arqueoloxía, pasando pola historia local ou de sitio, a diversidade de espazos, generalmente ocupando áreas específicas en edificios históricos, caso das catedrais ou de pazos episcopais ou de igrexas, a diversidade de modelos de xestión, ás veces a cargo das propias dióceses ou de parroquias, de cabidos, de fundacións, de asociacións e incluso, en algúns casos, de empresas que teñen subcontratada a xestión, diferentes niveis de profesionalización, desde os que contan con facultativos e técnicos especializados ata os que dependen de eclesiásticos ou de comunidades religiosas, e diversidade de recursos en función da súa localización, os seus ingresos, número de visitantes, aportacións públicas ou privadas que reciben, etc. Como ocorre en moitos outros colectivos, tamén hai que falar de certa falta de interacción entre estes museos, aspecto no que, en algúns casos, foise avanzando nos últimos anos, como logo veremos. En total, hai 13 museos de titularidade eclesiástica rexistrados en Galicia, inda que, como decía, non todos cumpren os requisitos marcados pola Lei de Museos e Centros Museísticos de Galicia. E a situación xeral de moitos destes museos de titularidade eclesiástica coido que é preocupante. En moitos dos casos, os centros dependentes das catedrais pasaron a ser xestionados por empresas turísticas que carecen da mínima xestión museística e se limitan a manter abertos de forma regular o seu acceso e normalmente asociado á venda de produtos complementarios, caso de audioguías ou de guías de visita e demais. Un modelo que, como digo, estendeuse nos últimos tempos, pero que parece que, sen embargo, comeza a ser cuestionado e incluso empeza a haber catedrais e monumentos que están a cambialo, o que, na miña opinión, é moi positivo. Por outra banda, hai pequenos museos e coleccións visitables de diverso tipo
que apenas poden manter a súa actividade, moitos tiveron que pechar as súas portas cos riscos que iso supón para as súas coleccións. Por outra banda, pois tamén hai, sen embargo, novas positivas no ámbito destes museos, con proxectos recentes como o renovado Museo Diocesano e Catedralicio de Lugo, que ademais un dos máis antigos de España na súa categoría, ou o proxecto en marcha actualmente para a creación dun novo Museo Catedralicio Diocesano en Tui. Ben, certamente, a marxe de toda esta situación se atopa o Museo Catedral de Santiago, que nas últimas décadas tivo un crecemento importante en todos os seus ámbitos e que avanza cara ao seu centenario que terá lugar no ano 2030. Trátase dun museo que pasou por diferentes fases ao longo da súa historia, que tivo varios peches para acoller nos seus espazos destacadas exposicións temporais, e que nos anos 90 do século pasado, aproveitando proxectos relevantes no eido da recuperación patrimonial, caso do coro do Mestre Mateo, foise profesionalizando pouco a pouco. Este foi o punto de partida para unha modernización que se acelerou no ano 2011, cando a Fundación Catedral pasou a xestionar toda a parte cultural da Catedral Compostelá, incluindo o seu museo, que supón, ademais, a fonte principal de ingresos para o seu funcionamento, permitindo, por exemplo, afrontar a conservación e mantemento da propia catedral e das súas coleccións artísticas e desenrolar diversos proxectos museísticos que foron poñendo en valor os seus fondos, en ocasións, en colaboración ou coa participación de administracións e doutras institucións. Ben, os fins do Museo Catedral de Santiago, que o nome oficial que se adoptou no ano 2013, cando se redactou o seu plan museolóxico, son conservar, investigar e difundir as coleccións artísticas da Catedral Compostelá, unha triple liña que está presente en todos os programas que desenvolvemos no museo desde entonces. Programas que sempre comenzan polo estudo correspondente e polos traballos de conservación precisos para, finalmente, ir desenvolvendo os proxectos de difusión que van levando a sociedade os resultados daquelas tarefas previas. Neste xeito, na última década, non só se levaron a cabo estudos monográficos sobre determinadas pezas ou coleccións dos fondos catedralicios, e tamén se levaron a cabo restauracións e actuacións de conservación preventiva, senón que tamén se foron desenvolvendo exposicións temporais, programas de visitas, publicacións, proxectos digitais e outras actividades para a difusión desas pezas ou coleccións. Entre os programas desenvolvidos destacan o dedicado ao Mestre Mateo, que incluíu a publicación dunha monografía, a exposición celebrada no Museo del Prado, a creación dun novo espacio museístico, todo un proxecto de difusión paralelo. A colección de tapices, que conta con varias publicacións e artigos de investigación publicados e uns espazos expositivos renovados, ou o proxecto do Panteón Real Compostelán, unha nova museografía, unha publicación monográfica e un proxecto específico de difusión. Tamén prestamos especial atención ás exposicións temporais, tanto propias como en colaboración con outras institucións, en espazos do propio museo, tamén fora del, entre elas, por exemplo, Hospitalitas, aínda aberta ao público nestes días e que trouxo a Galicia por vez primeira o proxecto de Las Edades del Hombre. E, por fin, prestouse especial atención, sobre todo, tras a pandemia, ao ámbito digital. Realizamos digitalizacións de pezas, levamos a cabo vídeos e outros materiais divulgativos, todo elo a disposición nun completo repositorio digital que é a páxina web do museo, museocatedraldesantiago.gal. Aquí teñen presencia todos estes proxectos comentados e algúns máis. Ben, tanto a legislación galega como as políticas en materia de museos nos últimos tempos, se falouse moito hoxe, en particular nesta mesa redonda, presta unha especial atención ao traballo en rede, un campo no que se nos presentan oportunidades de colaboración entre os museos en función dos seus posibles puntos de conexión, tanto territoriais, por tipo de fondos, por modelos de xestión, etc.
No que se refire aos museos de titularidade eclesiástica da cidade de Santiago, e por impulso, neste caso, do propio Arcebispado e da Fundación Catedral, estamos a desenvolver o programa Compostela Sacra, co que se creou unha rede de museos que non só comparten unha institución titular ou uns fondos similares e complementarios, senón que se empezou a configurar un programa que pretende potenciar unha parte importante da historia de Compostela e de Galicia e do seu patrimonio cultural. Este programa aproveita a experiencia e a estrutura de xestión coa que conta a Fundación Catedral e xa conseguiu en pouco tempo reabrir o Museo da Colexiata de Sar, que estivo pechado durante décadas, e, ademais de facer que este museo sexa de novo visitable, empezou a deseñar e desenvolver novas actuacións neste museo, que abandonou ese bello nome de Museo de Arte Sacra de Santa María Real de Sar, polo de Musar Museo Colexiata de Sar, cunha nova imaxe, unha páxina web, unha publicación monográfica que nos fala da súa historia e do seu patrimonio, e, por fin, un ámbito digital no que se está a traballar en como era este lugar tan significativo para Compostela no século XIII, cando traballaron ali os artistas herdeiros do mestre Mateo. Tamén a través deste programa de Compostela Sacra, na actualidade estamos a traballar na creación, tras décadas de espera, do novo Museo Diocesano de Santiago, que ocupará a súa sé de San Martiño Pinario, axudando tamén a conservar e dar a coñecer este importante recurso cultural da cidade, ao tempo que se investiga, se conserva e se difunde o patrimonio cultural da diócese compostelá, que se atopa parcialmente en risco polo progresivo abandono de igrexas ou capelas dentro dun amplo territorio. Polo demais, pois estes museos son como calquera outro, coas súas mesmas necesidades e particularidades, e, polo tanto, tamén estamos abertos á colaboración con museos de distinta titularidade. De feito, pois o Museo Catedral de Santiago foi, xa hai anos, o primeiro de titularidade eclesiástica en ser admitido en ICOM, forma parte do Consello Galego de Museos e tamén representa os museos privados de Galicia no Consello Galego de Centros Museísticos. Xa para rematar, tamén quero falar do labor que se desenvolve no conxunto de España no ámbito destes museos de titularidade eclesiástica que se atopan nunha situación semellante aos galegos. Desde hai uns anos conta cunha asociación, a Asociación de Museos da Igrexa, que está a impulsar entre os seus socios, que son uns 45 museos polo momento, o proxecto Musei, Museos da Igrexa, para traballar en rede e aportar solucións conxuntas a necesidades comuns. Por tanto, xa para rematar, tal e como vimos ao longo desta xornada de hoxe, e como pretendíamos co seu título, Museos en Positivo, tal vez nunca tan mal estivemos, pero demóstrase que traballando xuntos é posible ir cara adiante en procura dun mellor futuro, pois somos necesarios para a sociedade e creamos comunidade. Nada máis, moitas grazas. Canto tempo temos? Unha. Bueno, indícanme a nosa presidenta e a coordinadora destas xornadas que temos casi unha hora para 55 minutos para o debate, o coloquio máis que debate, pero bueno, polo tanto son todos os presentes donos da súa palabra e do seu tempo. E, polo tanto, abrimos o turno de intervencións. Aurelia. Non, espera, aí o micro. Bueno, casi, que añá non fixemos, pero casi os que interveñan que dean o seu nome para, digamos, para que todos os coñezamos. A Aurelia Balseiro coñecemos de sobra, pero mellor a outros non. Gracias, compañeiro Sierra. Bueno, nada, simplemente unha reflexión que, visto que xa chegamos casi ao
o colofón desta xornada. Basicamente, primeiro, compre felicitar pola organización, Angelines, Esperanza, espectacular, e, por suposto, os anfitrións do Consello da Cultura Galega. Teño que decir tamén que os niveles dos relatos, dos relatores que se viron ao largo da xornada, pois moi ben, moi positivo, unha sorte chegar a este foro para compartir non só teoría, sino tamén praxis museolóxica desde todos os niveles, desde casi a meta museística, como logo tamén todos os proxectos concretos e demais. Non obstante, a pesar de que digades que temos unha hora, claro, os de Lugo necesitamos esa hora para ir en camiño, pero bueno, o que tamén quería decir é que se me fixo curto, no sentido de que quizáis, o mellor e como proposta, quizáis ou prolongala a 2 días ou facer un encontro similar anualmente, quero dicir, unha colaboración entre os dous consellos para que todos os profesionales, como a nós, tamén os que van a ser e tamén os que foron e os que serán, como decía, que estuveran imbricados. E, bueno, como tamén aquí na mesa botei de menos que a miña compañeira Encarna rematara a súa exposición, pois vou aproveitar esta intervención para darlle a posibilidade a ela de que remate, faite a idea de que che fixe unha pregunta, Encarna, e te remata porque realmente deixache unha serie de puntos interesantes para desenvolver e seguro que a todos nos gustaría oír. Isto é rede, isto é compañeira. Bueno, unha das cousas que sí que nos gustaría era que últimamente... Bueno, non, é compañeira e rede. Aparte, outras cousas é a omertá, ese silencio, pero isto é voz e en aire. Mirade, unha das cousas é que xenerando redes, unha das grandes preocupacións que temos nos últimos tempos é o traballo da interseccionalidade das desigualdades. Isto ten que ver tamén ca sustentabilidade, é dicir, xa que estamos incorporando e traballando novos relatos dende o punto de vista da investigación, ter en conta eso, non é o mesmo agora que sacamos todos os relatos de mulleres, pois ter en conta que non é o mesmo ser muller, que muller no rural, que muller lesbiana, é dicir, incorporar a interseccionalidade nos nosos traballos. Despois, unha das cousas, xa non tanto falar de nós, ni do que fixemos ou do que facemos, ou por que unha rede que presta servicios, que axuda, é outra fórmula moito máis sostible das 4 dimensións da sustentabilidade, a sustentabilidade económica, social, medioambiental e tamén a propia política, non? Pero, a hora de poñer o foco, botamos en falta unha das grandes carencias da situación dos museos de Galicia, aínda que noto que hai moitísima diferencia, hagas excepcións. Vexo, por exemplo, como avanza de maneira sobresaínte o Museo de Pontevedra, pois non é porque acabe de falar, pero tamén os provinciais. E, sin embargo, vexo que, a pesar do esforzo que estades facendo as profesionais que dependen de outras institucións, a soedade, o silencio, e ainda que, é dicir, o que é a dotación, parece que esas administracións, agás Coruña, non vou a mencionar o Castro de Viladonga, que yo comentaba antes, que están funcionando de maravilla, pero sí que vexo que hai pouca dotación a nivel tanto de recursos humanos como e logo a nivel de buscar tamén unha sintonía de museos con distintas titularidades no noso territorio. A maior parte dos museos pequechos da provincia de A Coruña, por exemplo, son unipersonais. É dicir, que supón eso? Que esforzo? Que soedade? Por eso esa necesidade de compartir con todas as traballadoras e traballadores que están en eses museos e que necesitan que nos apoyemos e buscar tamén fórmulas para ofrecer á administración. Eu creo que aí tanto o Consello Galego de Museos como o propio Consello da Cultura poden instar ás administracións pertinentes a que discurran e que hai outras maneiras de xestionar os museos para que estes modelos que hai, que non é pechar ou abrir, é dicir, un museo sin persoas non é un museo, vale? Pero creo que esa é unha das grandes carencias. Despois, o tema do sistema documental, é dicir, falamos de que un museo ten que investigar, ten que documentar, pero que pasa cos sistemas documentais? Aí, agás os museos que dependen, neste caso da Xunta, como a nivel estatal, que teñen o Domus, o resto, a verdade é que o pasamos bastante mal, porque de alguma maneira nos agora, a nivel de biblioteca e arquivo, vale, a nivel de outras coleccións estamos instaurando en breve o MECA,
tamén como software libre, estamos buscando ferramentas gratuitas, porque sabemos que dentro de nada unha ferramenta que va a pasar como Domus, que hai que pagar unha licencia por ordenador, é insostible para os museos se xa non podemos ter persoal. E logo, onde está o sistema documental? Creo que é importante traballar e invertir, e aí sí que creo que tamén dentro do Consello da Cultura podían botarnos unha mão como mediadores á hora de falar tamén cas institucións, e agora mesmo que xa hai unha lei, o sea, que creo que sirva de folla de ruta. Falábamos do que son os tres pilares, non? Despois, a problemática dos almacéns, é dicir, a maior parte dos museos de todo o territorio temos uns problemas gravísimos para albergar o que son as coleccións. Entón, o que falaba Aurelia de que plantexar non solamente o que facemos, o que podemos facer, ou como nos organizamos frente a ese metro cuadrado, de que problema temos e como podemos acadar unha solución, senón como podemos acadar solucións compartidas nos problemas que vamos detectando, non? E que é maravilloso poder compartir, porque unha cousa é nós no noso día a día que miramos a nosa propia realidade, que dice, jo, que mal estamos, que tal, comparaste e, buah, todavía hai peor ou todavía hai mellor. Pero tamén ver que fórmulas hai de traballo colaborativo e de buscar ferramentas tamén para facer máis sostible a xestión. E xa que levamos tantos anos e todavía non acadamos unha solución, cada vez van xurdindo novas inconvintes, non? É dicir, agora legislamos para o tema do número de prazas, o número tal, a privatizar, convertir a educación dun museo nun servicio, sendo unha función troncal e transversal. Como podes xenerar lazos e comunidade se o propio persoal que traballa nos departamentos de educación hoxe teñen un contrato e mañá teñen outro, e cunhos, ademais, en algunhas ocasións, cobrando pouquísimo, en outras tamén porque non hai outra maneira tamén ás veces, incluso formando parte da administración, sendo persoal, falaba antes alguén de eses auxiliares de, como era, quen alguén dixo hoxe, auxiliares de asuntos xerais, o sea, auxiliar polivalentes, dice, un auxiliar polivalente, que é iso? Sí, que é un auxiliar, a ver, é que é unha figura, é dicir, todo terreo, cando que estamos a falar de profesionais específicos. Creo que era lanzar estas e aproveitar que estamos aquí cando falábamos do Banco de Peixes para que participedes e para que, bueno, pois, que de que maneira podemos axudarnos, non? O sea, nosotros os 4 museos, realmente o Museo do Mar, que decíamos foi creado tamén por un grupo de cativos e cativas, acórdase no ano 69 crear como museo, pero, lóxicamente, se non houbera outra infraestructura, non podría ser museo. Entón, de que maneira podemos buscar miradas máis sostibles e aproveitar a savia nova de xente que está entrando e a experiencia dos que xa nos estamos indo ou os que xa se foron, xubilados, para, entre todos, pois eso, compartir sabiduría e coñecemento para dar o problema e a solución, porque de nada sirve plantexar problemas e formatos de solucións que podamos acadar o que se nos poda ocurrir, era eso, nada máis. Vale, gracias. Gracias, Encarna. Alguna intervención máis? Sí. Eu solamente, un paréntesis para o que acaba de decir. Eu dicía, tal vez un pouco provocativamente, pero, bueno, tamén é o que toca, que non podemos decir que en Galicia teñamos realmente un sistema galego de museos. Entre outras razóns, precisamente por eso, o exemplo de Domus é manifestamente un exemplo desa carencia de concepto de sistema, que, como dice a teoría de sistemas, é unha rede de vínculos, a estrutura e un proceso de accións, que é a función. E iso, unha teoría de sistemas, é o que define un sistema, que é un concepto tomado da biología, por outro lado. E, entonces, en ese sentido, ese é un exemplo, pero tamén, digamos, dices que o Consello Galego de Museos pode instar da administración. Claro que pode instar, se pode instar o que se queira. Outra caso é o fructífero que sexa. De feito, estamos a celebrando estes coloquios, digamos, a marxen da propia administración, cando no pasado era quen o sostiña. É dicir, que iso desapareceu. É dicir, que realmente, de alguna maneira, hai unhas carencias estructurais que afectan as administracións públicas en xeral, pero que evidentemente son os que impiden
que eso que con toda a boa vontade ti expresas teña, digamos, hoxe esperanzadora viabilidade, por decirlo de alguna maneira. Nada máis. Felipe Arias. Non son preguntas, son opinións ou constatacións, me gustaría facer un par delas. O primeiro, insistir no que insistí moitas veces, o valor que ten, o mérito que ten o traballo que fan museos como o da Capela, como o Museo da Fonsagrada, como o Museo de Melide ou como o Museo da Limia en Vilar de Santos, por poñer 4 exemplos. Porque fallan o seu traballo, non son grandes museos, non teñen un equipo profesional, non teñen medios, por suposto, pero traballan moito co territorio, traballan moito no seu territorio, fan moito polo seu territorio, pola súa comunidade, pola comunidade que teñen cerca. A mellor, efectivamente, non están construindo literalmente comunidade, porque a comunidade son eles, e estes museos son os que teñen moito mérito, e porque no panorama museístico galego desde hai décadas sempre hai sempre nos queixamos, por exemplo, os museos da administración, os museos da Xunta, nos queixamos que a Xunta nos ten abandonados, nos tiña abandonados, non sei agora se os ten abandonados ou non, pero o caso é que nos queixamos os museos públicos que máis temos, e son estes pequenos museos que fan un traballo tremendo, os que teñen moito máis mérito que os museos que dependen das grandes administracións públicas. Recordo algo que xa dixe unha vez en Pontevedra, perdón por que alguén seguro que xa mo oíu. Segismundo, en La vida e sueño de Calderón de la Barca, cuentan dun sabio que un día tan pobre e mísero estaba que solo se sustentaba de las hierbas que cogía. Habrá otro, entre sí decía, más pobre y triste que yo, y cuando el rostro volvió, hay otro que iba cogiendo las hierbas que él arrojó. Algo así, literalmente, seguramente non. É dicir, a todo hai graus. Hai xente que fai moitísimo traballo con moitísimos menos cartos e xente que ten moitos cartos e que fai moi mal traballo ou pouco traballo para os cartos que ten. E esta é unha percepción que eu se me quedou na cabeza que lle vou facer. E unha segunda cuestión, esta é máis puntual, pero para mí igual de importante. Cando se fale do Consello Galego de Museos, ou cando falemos do Consello Galego de Museos, temos que lembrar que o Consello Galego de Museos existiu, e agora parece que volve a existir, gracias ao empeño dunha persoa que se chamaba Carlos García Martínez, que se empeñou e estaba convencido de que era un organismo que facía falta neste país. E el se deixou a cabeza todo o que puido en que o Consello Galego de Museos funcionara, tendo, se é verdad, na sala de máquinas administrativa, outro nome que tampouco podemos olvidar, María Xosé Fernández Cerviño. Gracias a estas dúas persoas, o Consello Galego de Museos resistiu décadas. E agora, afortunadamente, parece que volve reflotar. Só quería facer constancia destas dúas partes. Gracias. Certo. Totalmente certo. Ademais que no Museo do Pobo Galego é onde reside a Secretaría do Consello Galego de Museos. Desde sempre e ata hoxe. Sí. Despois Molina. Una cosa moi breve en relación con lo que acaba de decir Felipe, que me parece de máximo interés, ¿no? Y también con lo que mencionaba Lois antes sobre los museos que no nacen del poder, ¿no? Es curiosa no sé si llamarle animadversión o por lo menos marginación que tienen los auténticos museos comunitarios respecto a la propia administración. Porque en ocasiones parece que incluso les molestan, en el sentido de que no los acogen en su seno, ni presupuestario ni de otro tipo, ni reticular en su funcionamiento, ¿no? Todo aquello que no surge desde arriba parece que no es bienvenido en la administración. Y en ese sentido es importante destacar la diferencia entre un museo comunitario vivo y un museo vivo como el que nos mencionaba nuestro compañero, que realmente no es un museo, ni yo creo que tampoco que está vivo.
Y la diferencia es palmaria, mucho más allá de la legislación, de la definición de museos, de lo que podamos entender. Los museos que se abren desde fuera con una botonera no son museos de la comunidad. Son museos cuyo planteamiento es ajeno a la comunidad. Están hechos para que los visiten los de fuera. Quiero decir, es un planteamiento que lo que hace es favorecer el turismo, independientemente de que eso sea bueno o malo, pero que no tiene mucho que ver con lo que estamos hablando aquí. Porque si realmente el museo fuera de la comunidad, siempre estaría abierto. Porque cuando la comunidad requiriese la participación o la visita de ese museo, siempre habría alguien o alguienes que tendrían la llave y que entrarían a participar de eso que es suyo, además. La presencia de un museo que visitan los de fuera es simplemente una especie de institución ajena, que no es propia y que por lo tanto está aquí como podría estar en otra parte. Quiero decir, es un atractivo, igual podrían hacerse capeas o cualquier otra actividad que se mantiene abierto porque viene alguien desde fuera a verlo. Pero ese alguien no es nadie de la comunidad, sino que es simplemente una persona que por lo que sea pues está interesada y igual que viene se va. Pero eso no es una cuestión ni cultural ni comunitaria, ni tampoco museística. Sí. Veo que esta mañana me comentabas que habéis vivido 15 años en un pueblo de 50 habitantes. Veo que hace tiempo que ya no vives ahí. Bueno, pues vete a la provincia de León, que es donde estás, y podrás comprobar cuántos voluntarios encuentras que abren ese museo. Y te puedo decir varios. Pero bueno, independientemente de eso, quería reiterar que yo no vengo aquí, a mí me han invitado. Dos, bueno, cuando me preguntó la señora anteriormente, me fui a la Real Academia Galega y dije, a ver si es que en castellano la RAE dice una definición distinta de museo. Yo me estoy refiriendo a los 48 millones y pico de españoles que no sois vosotros los funcionarios que trabajáis en museos, cuyos decretos son otros. Me voy a la definición de la RAE y de la Real Academia Galega. Y yo digo que son vivos porque no están trincados o cerrados. ¿Sería mejor tener un nido de ratas que se estuviese comiendo el contenido? Pues no sé, a lo mejor sí, pues puede ser. Gracias. Gracias. Molina. Bueno, xa que Felipe aludiu a ese tipo de museos locais, pois agradecerlle o recoñecemento que fai de nosa existencia, de noso papel. En realidade sobrevivimos en gran parte aos apoios de museos como o de Viladonga, cando estaba él e cando estaba a Elena tamén, museos como o de Lugo ou museos como o do Pobo Galego, que sempre recibimos deles asistencia técnica, apoio e incluso compartimos exposicións, en fin, hai unha colaboración. Pero bueno, así todo é unha cuestión informal, é unha convivencia en sociedade, como se está dicindo moito esa palabra ahora. Pero, vamos a ver, eu instaría de todas maneiras a que a ver se é posible que desta xornada e que a partir do propio Consello de Museos se poda instar a Administración, como pedía tamén Carna, para que pudiéramos instar a Administración a un apoio decidido aos museos, instaría a que ese papel que na Lei de Museos concede ao Museo do Pobo Galego, papel de tutor de museos principalmente do noso tipo, pois que se efective realmente, non? E que para eso, no convenio que poda suscribir o Museo do Pobo Galego coa Administración, poda haber unha partida que sosteña un persoal que poda cumprir esa atención a estos museos que, como nos, está en rede informal, pero rede, ao fin e ao cabo, non? E me acordo moi ben das xornadas que o ano pasado se celebraron aquí, donde coñecimos o exemplo da rede museística Xarxa, chaman eles, de Alicante, da Deputación de Alicante,
para mí, pareceume magnífica. Xa sei que os museos vamos sobrevivindo como podemos, os museos como os nosos, non? E que xa estamos afeitos a esa rutina de sobrevivir como podemos. E que moitas veces casi podemos pensar, podemos seguir vivindo sin axuda, sin apoio, porque vamos tirando. Pero a mellor faría falta esa forma máis estructurada de existencia, non? Para que pudiéramos acudir a ese tipo de asistencia técnica, asistencia informática especialmente, pero asistencia de todo tipo. Bueno, xa vos digo, últimamente, tuvimos a experiencia de colaborar con o Museo de Viladonga. O Museo de Viladonga nos restaurou unhas pezas de cerámica que atopamos na excavación que promovimos desde o museo para descubrir unha sauna por exemplo. Incluso nos facilitaron vitrinas. Bueno, o Museo de Lugo nos facilitou no seu momento material para expoñer, como pode ser unhas moedas romanas que apareceron na consagrada precisamente no seu momento, que custodian eles, ou mesmo vitrinas, incluso no seu momento, fotografías de Evelyn, en fin, bueno. É unha cuestión que depende moito desa simpatía que nos teñen. Por non decir empatía, que xa é demasiado manida. En fin, que hai que ver. Instar a administración de que ese que de momento parece só honorífico, ese papel de museo tutor do Museo do Pobo Galego se cumpla. E sí, o Pobo Galego asume eso realmente, claro. E dotado suficientemente para que cumpla. Realmente, disculpa, porque vai con isto. Realmente non é honorífico, non? No artigo número 6 do patronato o que é o Museo do Pobo Galego, non di que o Museo do Pobo Galego vai a ser non o líder, pero realmente o interlocutor de aqueles outros museos máis pequenos e que sean etnográficos. Eu, sobre todo, como Lois, que daches en nada, non? E, sobre todo, para ver tamén esas bases de futuro que vas a imprimir nun museo que foi soño de seminario de estudos e que está moi ben aportar ese abrir ao mundo Museo Galego a ese mundo da lusofonía, pero a mí me interesaría ese artellamento que decía o compañeiro da Fonsagrada de ente rector do Museo do Pobo Galego con esa cooperación en rede como a xarxa que está facendo Heleno dentro de todo o que é a comunidade, e a ver se nos falabas un poquinho máis. Sí, bueno, eu, por alusións e con todo o prazer do mundo, podo vos decir, e está sendo grabado, o que di literalmente o decreto 111 do 93 é que o Museo do Pobo Galego será a cabeceira simbólica e o centro sintetizador. Unha honra para a cal é preciso dotar de recursos a un centro que actualmente non os ten e que nunca os tivo. Polo tanto, non é por falta de vontade, é simplemente por falta de recursos. Nós, no momento que teñamos esos recursos, acometeremos ese e outros obxectivos, non teñas dúbida. Non podo ser máis claro. Por iso decía que desde o Consello instar a administración a que dote, pero o Consello como tal. Totalmente de acordo. Como conclusión. Sen bois non se pode arar. Creo que me entendedes. Unha vez máis. Unha vez máis. Exixir a administración, instar a administración e así sucesivamente hasta que o Consello de Museos foi agora recordará e volverá a insistir, a instar e a exixir, pero será a sociedade a que nos diga se están por eso ou non, se están por ese labor ou non, ou se prefiren outra cousa. Xa se verá. Sí, ademais, eu engadiría unha cousa, é dicir, a isto que acaba de matizar e precisar Felipe, máis o que dixo Lois. Digamos, unha cousa é o recoñecemento negro sobre blanco que aparece na normativa que se lle outorga
felizmente, por outra banda, ao Museo do Pobo Galego, non nesta normativa, nesta lei do ano 21, xa nas anteriores, xa figuraba eso, senón que, lóxicamente, haxa, digamos, o corpo estructurado, que iso que é un sistema, o corpo estructurado para que iso teña doada, viable e organizada aplicación, que iso é o que falta. Porque, evidentemente, a disponibilidade do Museo do Pobo Galego para todos os museos do país é exemplar desde sempre. Pero, claro, cos medios que ten, só pode exercer unha función fraternal, é como unha fraternidade. Pero, evidentemente, o que se demanda, imagino eu, é algo máis. E, digamos, ter a capacidade para poder avanzar no seu propio proceso como un museo que ten aínda moitos nutrientes que absorber e que moitos inputs, pero moitos outputs que ten que devolver á sociedade, pero para que os outputs relativos a esa función coordinadora co resto dun hipotético sistema galego de museos se plasme e funcione, exixen de que as administracións e todas, incluído as legislativas, porque as leis saen dun parlamento, non esquezamos eso, non dun executivo, que todas os que legislan e poñen negro sobre el blanco esa función atribuíble ou atribuída ao Museo do Pobo Galego poda ser executable, como Dios manda. Este é o tema. E neso estamos, o cual eu tamén defendo, como dixo Felipe hai un momento, que o Consello de Museos inste de novo, despois de 20 e tantos anos, que siga instando, digamos, estas desideratas, pero hasta agora non foron, digamos, moi escoitadas. Máis intervencións? Os da mesa, queredes intervir algún da mesa? Bueno, eu queria dicir unha cousa, porque no tema da comunidade, eu son consciente que estamos un museo moi institucional, que temos recursos, pero cando estamos en todos estes traballos de comunidade, moitas das persoas que traballan con nós están nun sistema moi precario, laboral, e justamente nesos traballos van máis alá en realidade do que están. E hai un compromiso co museo, coa institución e cos colectivos que traballamos que van moito máis alá do que moitas veces o que se les paga, non? Porque penso que moitas veces, claro, tamén cando estamos en museos moi institucionais, que temos esa presencia, pois parece que o traballo cos colectivos e con moitos, pois, bueno, pois o facemos dunha maneira rutinaria. Cando moitas veces hai algunha persona aquí na sala que traballa con nós, pois hai un compromiso que vai moi por encima dese concepto de traballo. E penso que iso tamén é un recoñecemento a moita xente que se está quedando no camiño porque non pode acceder aos postos de traballo, que ao mellor están traballando en institucións que sí que teñen, se ven como moi sólidas, cando en realidad en esas institucións hai moita precariedade, e moita precariedade femenina, tamén vamos a decilo, non? Penso que a veces é moi injusto cando non se pon en valor todo ese traballo, porque é un traballo de moito compromiso e, sobre todo, que dá moita rabia é cando empezas a ver xente que se queda no camiño, non? Xente que non pode sobrevivir en este medio e busca a vida por outros canles, non? Moitas veces, claro, están en espacios urbanos, en espacios moi consolidados, pero nesos espacios urbanos cada vez máis hai unha precariedade moi grande, non?
O Coruña, bueno, non ten as luces de Vigo, pero ten moitas cousas que lucen na Plaza de Lugo, en moitos sitios. A xente a ve como unha cidade moi luminosa, moi dinámica. Hoxe en día, bueno, hoxe moita xente dicía, bueno, en Coruña parece que todo se move. Bueno, en Coruña todo se move, pero hai outra Coruña moi silenciada e con moita precariedade. E parte desa Coruña está traballando con nós en moitos programas de comunidade, desde os artistas, a xente que leva os obradoiros. E, bueno, eu penso que tamén temos que poñer o foco en ese tipo de cousas, non? Porque moitas veces, pois, no mundo urbano parece que todo é esa pantalla. Bueno, todos coñecedes a tenda de Inditex en Coruña, e, bueno, está grabado, pero, bueno, é un fachadismo, non? É un fachadismo. E no mundo urbano, hoxe en día, e non solamente Coruña, penso que é así, non? No mundo urbano hai moito fachadismo. E hai moita imaxen, e a xente se ve por la rúa e parece que todo o mundo está ben, pero hai moitísima precariedade, moitísimos problemas. Bueno, eu quería decirlo porque, bueno, penso que tamén é xusto recoñecer o traballo desas mulleres, e de algún home tamén, non? Pero principalmente mulleres. Nada. Perdón. Outra intervención por aí. Parar, porque creo que isto un pouco, esta sensación de seguimos, mantemos, instamos ás administracións, non funciona, pero aí están todas as persoas que acabas de mencionar, entón, o sea, un pouco... É unha gran Non, é unha contradición moitas veces cando estás lanzando esos programas, cando estás traballando esos programas, saber esa parte, eres moi consciente desa parte, non? Esa contradición de que queres lanzar o programa, que queres ir para adiante, pero tamén tes esa conciencia, mala conciencia porque sabes dese problema. As administracións, se refuxan moitas veces en que as cousas se van facendo, en que as cousas van funcionando. Moitas se fan, no noso caso, fanse a través da Asociación de Amigos de Museo, entón tampouco están dentro do que é orzamento da administración. Pero, é unha realidade que tamén, claro, podes instar a administración, podes estar como, se levades 20 anos instando para o Museo do Pobo Galego, pois, do tema de personal tamén se leva instando para moitas cousas. Pero, habría que facer un esforzo tamén, se algún día se presenta algo sobre a situación dos museos en Galicia, como dotar desas novas prazas, sobre todo en relación a moitas profesións que están entrando nos museos e que tampouco están metidas no organigrama e que non están recoñecidas porque non son documentación, porque non son investigación, pero que hoxe en día toda parte, e falaba alguén que a educación tende a ser un servicio cando é unha función básica, non? Pois iso require tamén crear un tipo de prazas que nunca se crearon e que, a mellor tamén é por a idade tal que ves moi difícil que na situación que estamos agora se vayan a crear, sinceramente. E despois o que leva é moitas contradicións. Nos estaban falando o primeiro da mañá que os museos, teñen esta parte dunha cara e outra, non? Pois tamén cando estás traballando dentro e facendo todo isto para a comunidade, pois, ven xente vulnerable, pero é que a xente moitas veces que está traballando con eles tamén é xente vulnerable, non? E o sabes. E, é unha contradición coa que se traballa, sinceramente. E o galla algún día lle poñan remedio, non? Pero, Algúnha intervención máis? Solamente unha aclaración. Neste momento, fai poucos días, acabase de crear dentro de ICON e de CECA o grupo de interés Museos, Territorio e Comunidade. Está a punto de empezar a funcionar. Vámoslo coordinar dende Lugo, así que aquelas persoas que queiran formar parte do grupo, tú estiveches xa no Prado cando tuvemos as reunións previas, entón nos acaban de comunicar que está aprobado o grupo de interés e vai a ter eses museos, territorio e comunidade.
bueno, servirá tamén para traballar sobre as problemáticas que iramos poñer riba da mesa e en outro ámbito. E antes, cando falábamos de facer instar a través do Consello hoxe, porque decíamos que antes a presidenta no inicio dixo que estaban a punto de presentar o informe e que ese informe hoxe escuitaría o que estábamos a falar, entón que se servía de algo que estábamos propoñendo como reflexión final, pois a mellor a través dese informe, pois para poder enriquecer o informe da gravedade, sobre todo, sempre parece que é o mesmo na situación dos recursos humanos, pero que está claro que un museo sin recursos humanos non pode facer as funcións que ten que levar a cabo como museo, entón non podemos seguir mirando para outro lado, e sobre todo porque se están legislando, se están facendo leis, e efectivamente a propia administración quen controla quen legisla, entón chegará un momento, agora acaban de sacar tamén a de inclusión, antes a de museos, é dicir, pero tú repasas o que pon esas leis e quen, o sea, se están incumplindo, non? Entón un pouco tamén como instar a que se cumpla o que está en aspectos normativos, e para iso terán que dotar, e a fórmula do Museo do Pobo Galego, obviamente está claro que o Museo dos Museos, o noso Museo dos Museos non pode estar con esa dotación orzamentaria, ten que ter unha dotación orzamentaria que a mellor un ano non pode ser, pero ir medrando progresivamente, porque a figura e o papel que xoga ese museo é decisivo para todo o noso territorio, non máis alá de onde este o Museo do Pobo Galego, é o noso museo, é o Museo dos Museos, é algo no que nos sentimos todas reflectidas, entón creo que o que decía o noso compañeiro de Fonsagrada, o sea, Molina, a necesidade precisamente de que ese museo seña o gran museo para como cabeza de rede para prestar servicios de todo tipo, de carácter científico e técnico e outros tipos de colaboracións que farán falta porque a vida vai evolucionando, pero é clave unha aposta seria por o Museo do Pobo Galego. Creo que ao día de hoxe falar de lei e de museoloxía empeza por apoiar o Museo do Pobo Galego. Eu, unha vez máis, por alusións, agradezo os comentarios e non me gustaría rematar esta xornada con unha visión pesimista. Eu quero pensar nun horizonte claro e luminoso. Tuve a sorte persoal de vivir, estudar e traballar en Portugal e ali aprendín algo fundamental. A base social é a nosa forza e o Museo do Pobo é o Museo do Pobo, pero grazas a Portugal sabemos todos que é perfectamente posible facer unha revolución, cambiar as cousas e que nunca nos debemos esquecer de algo fundamental, que o pobo que máis ordena. Eso é fundamental. Bueno, por última vez, algunha intervención máis? Bueno, pois entonces eu dou por pechado, perdón. As conclusións é mellor que se elaboren con máis calma, non? Hombre, pareceme un pouco petulante pola miña parte sacar eu as conclusións. Eu entendo, en todos os coloquios as conclusións se facían, digamos, con unha certa maduración. Pero, bueno, eu si pecho o coloquio, se vos parece ben, agradezo aos 5 integrantes da mesa, Encarna, a Secundino, Manuel, Lois e Ramón, as súas respectivas intervencións e a todos os que intervistes no coloquio. E para pechar un pouco isto, non sei se tanto a presidenta do Consello como a presidenta do Consello da Cultura Galega como do Consello Galego de Museos queren pechar elas como é lóxico. Eu non ostento ninguna representación para tal palabra, pero sí, en nome polo menos dos que estamos nesta mesa, agradecer tamén ao Consello da Cultura Galega, na persona da súa presidenta, digamos que nos dera esa acollida que tanto precisaba o Consello Galego de Museos. E iso non solamente acollida, senón apoio logístico e apoio de todo tipo. E iso, evidentemente, hai que dicilo, porque é de agradecer. E, pois, igualmente, a presidenta do Consello Galego de Museos e a directora do Museo de Belas Artes, coordinadora destas xornadas e representante do Consello dos Museos no Consello da Cultura, o seu traballo e que tiveran a ben, digamos, promover o formato e o programa destas xornadas que o galla que sigamos mantendo regularmente.
Eso corresponde a vos ambos. Gracias. Tranquilos, tengo que... Nada, simplemente, quero agradecer tamén a presenza hasta o final de todos. Para nós, este momento é un punto e seguido. Nada máis que un punto e seguido. Pero ni siquiera esperamos o ano que ven. Naturalmente, se vos te razón xeras de facer unhas conclusións, hai que pensalas un pouco demoradamente, pero sempre, se vos facedes as conclusións da xornada de hoxe, esas conclusións podense colgar na mesma páxina que quedarán colgados todos os vídeos. De todas maneiras, como eu dixen no inicio, que nós tamén queríamos aprender da xornada de hoxe, a xornada está gravada para logo ser revisada con cuidado e ver que efectivamente que liñas poden ou reforzar ou contradín algúns dos aspectos que están xa no informe, que o informe está feito. Podemos decir que hasta dentro de hoxe nun ano, como se decía antes, pero nos o día 2 estaremos no Museo Terra de Melide. Se falou aquí hoxe moito de Melide. Pois no Museo Terra de Melide nós celebramos todos os anos os que no seu día foron 500 anos daquele encontro na metade do reino. E todos os anos, a principios de decembro, imos a Melide e este ano toca falar de hospitais e albergarías fitos nos camiños históricos e de peregrinación. Así que os que esteades interesados, ali vos esperamos. E se non, antes, o día 28, en Betanzos, para falar de Llorens, revisando a nosa arte. E se non, o día 12 de decembro, en Lugo, Contino Grandío. E non sigo facendo anuncios. Ben, pois eu o que vou facer é agradecer, lóxicamente, xa o dixemos moitas veces, levamos uns anos de capa caída e o que estamos intentando precisamente é retomar estes encontros e intentar, volver a reunirnos, volver a falar de museos, darlle ese pulo que tanto necesitamos. Entón, convido a todo o mundo que nos axude, que nos anime, que nos ofrezan ideas para, se é posible, intentar conseguir facer outra xornada non en novembro do ano que ven, sino moito antes. Simplemente grazas a todos os que participaron, os que estades aquí, e esperamos que podamos ser capaces de conseguir facer, unha, dúas ao ano, sería estupendo. Moitas gracias a todos.